Bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que é se a aprobación se procede ata a sesión anterior. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de cesión da parcela ao Instituto Bipugal para a construción de vivendas. Co dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Obras do día 16 se propón ao Pleno aprobar inicialmente a cesión gratuita da titularidade dunha parcela á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia para a construción de vivenda de promoción pública. Este expediente someterase a un trámite de información pública por 15 días no Boletín Oficial da Provincia. Caso de non formularse alegaciones, entenderase elevado definitivo. Se comunica a esta sociedade a propio Instituto Galego de Vivenda e Solo. Asimismo, se manifiesta o interés do Concello na cesión gratuita da totalidade dos locais comerciais que, de ser o caso, se construirán en esta promoción pública, comunicar este acordo ao Rexistro da Propiedade e a Xerencia do Catastro e iniciar os trámites a fin de proceder á bonificación do 95% da cuota tributaria do imposto de construcións, instalacións e obras. Algunha intervención? Román. Ben, bos días a todas e a todos. Bueno, neste punto informar que no seu momento cando a nosa alcaldesa tuvo esa reunión co presidente da Xunta, dúas das moitas preocupacións que podían compartir con eles sobre a problemática que temos no noso Concello. Un deles era a vivienda e outro era a posibilidade de facer unha residencia para maiores tamén no noso Concello. Nesa reunión que se tivo, por unha banda, esa construción desa vivenda entendeu, neste caso, o señor Rueda, que non se iba a comprometer neste caso eso, pero si no caso de facer vivenda pública, sí que neste caso que veía a posibilidade ou veía viable. As condicións eran no mesmo xeito, que o Concello cedera esas parcelas para poder facer esa construción. Neste caso se lles enviou varias opcións, en este caso a Xunta escolleu esta parcela. Por eso traemos aquí esta proposta de cesión para a construción desa vivenda pública que afectaría unha construción de aproximadamente unhas 70 vivendas. Nada máis, moitas gracias. Algunha intervención? Olaia. Parecenos moi positivo que neste caso a Xunta de Galiza diga que vai construir vivenda pública en Narón, un concello que lembremos subiron os alugueiros moitísimo, mesmo se aprobou aquí unha moción para que tiveramos conta diso, e a verdade que é un problema grave que estamos a ter de emancipación, e temos alugueiros xa máis caros que Ferrol e subindo estrepitosamente, e aquí se está dando unha posibilidade e entendemos que o Concello ante esa posibilidade solicita eses baixos comerciais ou incluso se lle faga un 95% non da bonificación do inicio do imposto de construcións e instalacións e obras. O que si queremos e nos parece interesante é ter un proxecto alrededor diso, porque se xa vamos contar con medre desa zona, que é o que vai ser construir máis vivendas, e temos que decir que se vai facer a carón dun barrio onde xa temos por habitante a poboación maior de menores de 16 anos, que se faga como nos temos pedido e reclamado mesmo nos orzamentos do Parlamento Galego, que se dote de servizos esa zona. Está ao carón dunha escola infantil, o lóxico, tendo un colexio como a Ponte de Xuvia, que se está a caer e estamos a falar, repito, dunha zona onde os menores de 16 por habitante é a maior poboación, que se faga un colexio novo público para cubrir a zona de Xuvia, de San Xiao, que se faga ao carón desas vivendas, porque hai máis espazo que a crise do ladrillo deixou baleira, e construamos con servizos públicos un Narón do século XXI. Creemos que é interesante que se lle empeza a pedir a Xunta que sexa o Concello, a administración máis cercana, que tome a iniciativa e que non só
teñamos que agradecer que se construa vivenda pública, haberá que mirar que materiais e exixir que se faga coas mellores garantías e que sexa efectivamente vivenda pública e non pase a outras cousas que malamente vimos nos gobernos do Partido Popular que ten acontecido e que se cree ese colexio tan necesario para Xuvia, que o colexio actual CEI Ponte de Xuvia pase a ser un centro cívico social onde as entidades dese barrio teñan un espazo onde poder facelo e non como agora que teñen moitísimos problemas por estar nun baixo que non está aillado dunha vivenda e non poder facer actividades que teñan un mínimo de ruido e creamos un narón para todos e todas. Exixamos a Xunta que preste servizos públicos e que haxa ese colexio tan necesario, neste caso, para o barrio de Xuvia. ¿Alguna outra intervención, Germán? Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas e todos. Sobre este punto nos alegra que por fin o Concello de Narón se decida formalizar unha cesión dunha parcela ao Instituto Galego de Vivienda e Solo, ca finalidade de construir viviendas públicas. Enténdese que esta actuación enmárcase dentro dunha estrategia de facilitar o acceso á vivenda con familias con menos recursos, persoas mozas, maiores con discapacidade ou situacións de vulnerabilidade. É verdade que en Narón temos edificios sin rematar bastantes, non? E tamén temos moitas vivendas baleiras. Desde logo, nós en febreiro do ano 2024 presentamos unha moción onde vostedes, o grupo de goberno, votou en contra para que houbera un apoio e asesoramento a eses propietarios desas vivendas baleiras e desos edificios, que se promovera que esos edificios que están sin rematar, que se incluso pedíamos que se intentaran que donaran viviendas para tema social, desde o propio Xare, non? Bueno, lóxicamente, que votaron e a realidade pois é que estamos sin un programa municipal estruturado de apoio ao asesoramento aos propietarios e inmobles baleiros ou un mal estado, o que conleva, bueno, pois que teñemos determinados edificios pois un estado moi deteriorado. E é preocupante, non? É preocupante que eses edificios que por unha falta posiblemente de asesoramento e de proximidade desde a administración local que é o Concello, pois que non haiba unha acción para que se rehabiliten e se poñan pois á venta ou de alugueiro, non? Estas propiedades, a maioría deles están en zonas urbanas consolidadas que poderían formar parte dunha estrategia integral de rehabilitación posta en alugueiro. O apoio de fondos públicos, con apoio de fondos públicos e incluso coa colaboración de distintas administracións. Noutros concellos de verdade que se están aplicando medidas eficaces neste sentido. Oficinas de vivenda que asesoran xurídicamente, buscan liñas de axuda para a rehabilitación e creo que, a pesar de todo isto, nos recomendámosles que desde o propio Concello se debía de intentar buscar unha línea de colaboración e de axuda para que todos estes propietarios pois busquen alternativas para dar vida a esas vivendas, para que se entenda. Desde logo, nós vamos votar a favor e entendemos que é un bon paso, pero tamén é certo que non deberíamos de olvidar de intentar estar ao pé dos propietarios e de determinadas persoas para intentar solventar toda esta problemática que temos. Pero isto necesita traballo e implicación e a verdade é que é algo do que carece este goberno. Por lo tanto, nada, creemos e consideramos que debían de pensar e facer un estudio para intentar axudar a estas familias. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Sobre isto, non vai haber máis intervención sobre isto último, este speech que acaba de decir, que pouco ten este caso que ver co punto que se trataba e que sí que fai mención a unha moción que se presentou. Eu, dende este Concello e os servicios técnicos deste Concello fan asesoramento diario, en este caso, a promotores a nivel individual que queren invertir no noso Concello. E lle poido decir que próximamente
vai a sair ou se vai a haber movimento de distintos edificios deste Concello de Narón, non propiedade do Concello, a nivel privado que van a ter, en este caso, pois que se van a rehabilitar e así nos consta e agradezco en este caso tamén as xestións que fai o Concelleiro de Urbanismo para que eso se produzca. Entón, de verdade que escoitar eso de que non hai asesoramento diariamente en este Concello os servicios municipais o fan. Outra cousa é o que vostede quería en aquela moción, que é algo moi diferente. Pasamos a votar a moción, a proposta, perdón, algún voto en contra, algunha abstención, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é proposta de aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 2, reguladora do imposto sobre bens inmobles. Visto ditame favorable por asentimento na Comisión Informativa Especial de Contas do 9 de xuño, se propón ao Pleno aprobar con carácter provisional a modificación da ordenanza fiscal número 2, reguladora do imposto sobre bens inmobles, nos artigos que se enumeran na proposta. Os seguintes puntos son comuns a todas as ordenanzas que van a venir ao Pleno, con lo cual paso a dar lectura ahora e xa evito facelo nos seguintes. Expoñer o expediente de información pública por 30 días no BOP, así como el tablero de anuncios da Corporación. En caso de que haya alegacións, serán resoltas polo Pleno da Corporación. No suposto de non presentarse, entenderase automáticamente elevado a definitivo este acordo. E este acordo definitivo, ou provisional elevado automáticamente a definitivo, e o texto íntegro da modificación desta ordenanza publicarase no Boletín Oficial da Provincia, entrando en vigor o mesmo día da súa publicación, comenzando a aplicarse a partir do 1 de xaneiro de 2026. Algúnha intervención? Anito. Bo día. É certo que o BNG como partido de esquerdas sempre defenderemos que quen máis ten, máis impostos debe pagar. E sobre todo este tipo de impostos directos que son os que mellor cumpren esta premisa. Por iso é raro que, gobernando na oposición, nos escoitedes falar de rebaixas masivas de impostos, pero sí de boa xestión deles con servizos públicos, insistindo moito nas escalas, nas bonificacións ou exencións para quen non pode pagalos, ou tamén por motivos estratégicos, necesidades da sociedade, como é o caso, ou incluso o caso do punto anterior. En este sentido, quero aproveitar tamén para lembrarvos que en abril do pasado ano se aprobou no Pleno unha moción presentada polo BNG, onde, resumindo moito, se pedían unhas bonificacións na ordenanza fiscal número 6, tamén reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras, para favorecer a rehabilitación de vivendas tanto no urbano como rural. Explicábamos a necesidade, incluso se acaba de falar aquí dela. Así que, bueno, por un lado estamos de acordo na bonificación que se introduce na ordenanza fiscal número 2 e, por outro lado, pedimos que se execute canto antes as bonificacións pedidas polo BNG na ordenanza fiscal número 6 e aprobados hai máis dun ano aquí neste pleno. Nada máis, gracias. Algúnha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, queremos comezar recoñecendo que a inclusión das bonificacións propostas estamos de acordo. Entendemos que é un bon acordo para intentar, bueno, pues, que a ordenanza sea un estándar e que sea pues, prácticamente como están todos os concellos, non? Pero a verdade é que esta modificación sigue sendo claramente insuficiente porque o problema de fondo persiste, non? Narón continua tendo un dos tipos do IBE máis altos da provincia da Coruña e iso está a afectar directamente a moitas familias, especialmente as rendas máis baixas e medias, así como aos pequenos locais de negocio. Somos conscientes que para baixar impostos requere planificación e responsabilidade, pero tamén creemos que xa é hora de abrir un debate serio sobre a necesidade de aliviar presión fiscal no noso municipio. A xestión dun concello non pode medirse só por superávit orzamentaria. Hai que mirar tamén como repercute iso na calidade de vida da xente. Non se trata de facer unha crítica fácil, senón de propoñer que nos sentemos a traballar con realismo e con sentido común, nunha rebaixa progresiva do IBI e sabemos que hai márxenes e, sobre todo, hai vontade pola nosa parte de que avancemos cara a unha fiscalización máis xusta e equilibrada. Por tanto, solicitamos ao Goberno que dé un paso máis e lidere un proceso serio de revisión fiscal que permita axustar mellor o imposto á realidade económica actual do municipio. Nada máis e moitas gracias. Algúnha intervención?
Ben, nos alegra que por parte do Partido Popular nos destas recomendacións cando no momento en que o seu partido ganou as eleccións en moitos dos concellos, o primeiro que fixo foi subir esa carga fiscal nos seus concellos donde así gobernaba e así colleu. E despois falamos de realismo, pois señamos realistas. Entón, o que non se pode facer desde a oposición sí que se pode facer desde a responsabilidade que ten xestionar un concello, non se pode facer constantemente estar pedindo que asumamos máis competencias, que asumamos máis compromisos, que asumamos tal e que ao mesmo tempo reduzcamos esa carga fiscal ao concello. Entón, seamos realistas, seamos coherentes e se nos concellos que vostedes gobernan pois suben os impostos, non veñan a pedirnos ahora aquí que baixemos esa carga fiscal e ainda encima que asumamos máis competencias. Algúna outra intervención? Germán. Gracias, señor alcalde. A verdade é que, señor Romero, a realidade é que nos pedimos que se faiga unha fiscalización máis xusta e equilibrada. Iso é o que pedimos. E que nos sentemos a traballar porque consideramos que se pode axustar en determinadas partes o tema. Vostede é conocedor de que temos zonas con un valor catastral moi alto en proporción a como están as vivendas e como é na zona. Por lo tanto, é o que estamos pedindo, que demos un pasadiante, sentémonos e intentemos axustar como corresponde. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algúna abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é número 4, que en este caso se retira da orden do día. Pasamos ao seguinte, que é número 5, que é proposta de aprobación inicial da modificación da ordenanza número 39, reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario por acceso a utilización do Centro de Interpretación dos Muiños Industriais de Xuvia no Concello de Narón. Co dictamen favorable por unanimidade da Comisión Especial de Contas do día 19 de xuño se propón ao Pleno aprobar inicialmente esta modificación da ordenanza número 39, reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributario polo acceso e utilización do Centro de Interpretación dos Muiños Industriais de Xuvia, nos artigos que se enumeran na proposta, expoñendo ao público, tal como se explicou anteriormente, co réxime de publicación que se explicou anteriormente. Algúna intervención? Jorge. Bo día a todos e a todas. Gracias, sobre todo, ao público que hoxe nos acompaña, en especial ás persoas traballadoras do SAT. Vai a sorpresa. Se acaba de eliminar do punto orde do día unha modificación dunha ordenanza e agora se mantén outra punto. A verdade, sí que me gustaría saber, señora Freiro, por que se elimina ese punto orde do día. É dicir, falta un informe, hai algún tipo de vontade política, se quere volver a traer e negociar cos grupos. A verdade que nos sorprende. Me gustaría que, ainda que non fora neste punto, que si ao final, en rogos e preguntas, que si non respostas. Respecto a este punto, a esta modificación, a mí sí que me gustaría que se me aclarase por parte do equipo de goberno, xa toda vez que a modificación simplemente para introducir distintas bonificacións, é dicir, como se establece esa compatibilidade co carné xove respecto ás familias numerosas, porque pode dar a casuística, en concreto, hai casos, incluso o meu persoal, onde pode haber membros integrantes, nese caso, desa unidade familiar, que poidan ter as dúas condicións. Entón, van ser acumulativas, non van ser acumulativas, entón me gustaría que o aclarase. Algúna intervención? Bueno, eu non vou debatir do punto número 4, solamente decir que me alegro que se quite da orde do día, así poder volver a facelo, mellor, non? E sobre o punto, bueno, sigo con cousas de 2024, antes falaba, dunha moción para pedir rebaixas na ordenanza fiscal número 6, decía que era en abril, pero bueno, foi en marzo do ano pasado. Na mesma ata que, se ve que é cando se presentaba esta ordenanza. E o BNG, na voz nese caso de Bea Mosquera, advertíamos da preocupación que nos xeraban principalmente dos puntos. O primeiro era o prezo elevado para grupos de escolares, comparado co mercado, ademais. Corrixes un pouquiño agora a situación, o tempo dirá se é suficiente. E outro punto era a gratuidade ou bonificación para a veciñanza de Narón, ou polo menos de Xuvia, que a fin de contas o muiño é seu e así o teñen que entender, non?
e así como contemplar, regular e facilitar este espazo a asociacións sen ánimo de lucro deste Concello. Así que, un ano e medio despois, parece que por fin vos convencen de que este grupo municipal tiñamos razón no primeiro punto e esperemos non esperar un ano e medio máis para correxir o que decíamos que nos preocupaba no segundo. E sobre a modificación que se fai na ordenanza estamos de acordo, medio de acordo, porque faltan cousas, pero está ben o paso. Gracias. Algunha intervención máis? Pasamos. Se non levantan má, como comprenderá, eu non sei que quere falar, sabe? Diga, a ver, fale. No, además, vou ser... Vai ser rápido, non? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que sobre este punto, sobre o punto 5, nos vamos votar a favor, porque entendemos que é unha mellora para a xente que pode ir a visitar o Muiño de Xuvia, e sobre o punto 4, eu casi lle agradezo que o retirara, porque a verdade é que... Estamos no punto 5. Sí, por eso. Se quere falar sobre ese... Simplemente, casi lle agradezo que o retirara, porque a verdade é que estaba un pouco líose e complicado o tema. Estamos no punto 5. Sí, por eso. Xa lle falo do punto 5, nada máis. Moitas gracias. Román. Solo por aclarar que non son acumulativas as bonificacións. Algunha intervención máis? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que número 6, proposta de aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións. Co dictamen favorable ao resentimento da Comisión Especial de Contas do día 9 de xuño se propón ao Pleno aprobar inicialmente a modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Narón co réximen de publicaciones e información pública sinalados anteriormente. Algunha intervención? Pasamos en... Gracias, señora alcaldesa. Desde o noso grupo queremos deixar claro que esta modificación chega tarde e lamentablemente confirma que xa dixemos nos plenos de outubro e novembro do ano 2024, cando se trouxo a pleno, que aquela proposta non recollía aspectos claves para o tecido social e deportivo de Narón. Tivemos que esperar ata agora para que subira por fin o recoñecemento a todos os deportistas individuais, unha demanda reiterada por parte dos propios afectados e que tamén sinala desde este grupo. Valoramos que se ratifique, pero non podemos obviar que esta corrección podería terse feito hai meses, ou anos incluso, aforrando tempo e non perdendo un ano, así como a frustración de moita xente que representa con orgullo a Narón fora das nosas fronteiras. Seguimos sen ver ningún avance respecto ao anticipo, aquel que se propuña do 50% das subvenciones concedidas a aqueles clubs que voluntariamente queiran optar a ela. Unha ferramenta imprescindible para garantir que as entidades poidan facer fronte aos seus gastos e sen ter que adiantalos con recursos propios que moitas veces non teñen. Nos preguntamos que se aprobou xa nunha moción que se non son capaces de incorporar o 50%, por que non son capaces de modificar o actual sistema de pagamento polos usos das instalacións deportivas aos clubs, asociacións ou entidades deportivas locais, que queden exentos da obriga de adiantar o pagamento das tasas e se establezca un mecanismo de compensación nos convenios ou as entidades deportivas asinadas polo Concello en función das horas que empregan, de xeito que non se obriga a ter que adiantar o pagamento solo en dúas cada mensualidade, non? Consideramos que isto hai máis de 6 meses que se aprobou esta moción neste pleno, señora alcaldesa, e, polo tanto, nos gustaría que unha vez por todas se axilice este sistema, porque creo que, ademais, os beneficiados, incluso, creo que son as dúas partes, tanto as entidades e os clubs como o propio Concello, no tema de alivio de traballo administrativo. De verdade, nos gustaría que dunha vez por todas que axilizaran ese tema para poñelo en funcionamento. Nada máis e moitas gracias. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que número 7, proposta de modificación de cuantías globais por gratificacións extraordinarias do Padroado da Cultura.
Co dictame favorable por maioría, abstencións do Partido Popular, BNG, PSG, PSOE, votos a favor de Terra Galega, a Comisión Especial de Contas do día 19 se propón ao Pleno modificar a cantía global destinada a retribucións por gratificacións extraordinarias para 2025 do Padroado de Cultura, elevando o importe global a 11.000 euros. Dando conta deste acordo, a mesa de negociación conxunta. Algúa intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? 11. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, que é o número 8, proposta de modificación de contías globais por gratificacións extraordinarias do Concello. Mesmo dictame, é o acordo que se propón neste caso modificar a cuantía global destinada a retribucións por gratificacións extraordinarias para 2025, neste caso para o Concello, por un importe de 211.700,45 céntimos. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 3. Votos a favor? O resto, hai que levantar a mano. Número 9, proposta de levantamento de reparo e recoñecemento extrajudicial de concesión de subvencións deportivas no ano 2024. Visto o dictame favorable por maioría, coas abstencións dos membros do Partido Popular, votos a favor de Terra Galega, BNG, PSG, PSOE, na Comisión Especial de Contas do día 19 se propón ao Pleno abocar a competencia delegada na Alcaldía do Concello para elevar a Xunta de Contratación Persoal Especial de Contas esta proposta de levantamento de reparo con efectos suspensivos e recoñecemento extrajudicial de concesión de negación de distintas subvencións, levantar os reparos con efectos suspensivos ao expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito para estas subvencións, aprobar a asignación e cuantía a justificar as entidades ou clubs que se relacionan na proposta unha cuantía total de 59.868,21 euros, recoñecer a obriga do gasto dos importes inferiores a 3.000 euros con carácter de anticipo prepagable a justificar, ampliar o prazo de resolución e notificación do procedimento ata o 31 de outubro de 2025, prazo máximo para presentar a justificación será dun mes no día seguinte á notificación de acordo de concesión. Tamén os beneficiarios dispoñerán dun prazo de 10 días para proceder á súa aceptación, denegar a subvención a Melmac Rally Factory polas causas que aparecen na proposta, denegar a subvención a Club de Tiro Olímpico El Castro polas causas que aparecen na proposta e facultar á Alcaldía a realizar cantos trámites se deriven deste acordo. Algunha intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Claro, a ver, eu de verdade que vostede estará lendo aí o que quere, pero se eu digo se alguén quere falar e vostede non fai nada para que eu considere que quere falar... Teño que esperar que os seus compañeiros levanten a má ou non. Non, pero podo levantar a má e eu xa vou dando a vale, claro, correcto. Eu non podo saber que vostede quere falar se non fai nada. Non se preocupe que a partir de agora o que o faré. indique. Non se preocupe. Vale. Sí, dígame. ¿Qué? ¿Qué? Ah, vale. Sí, Gracias, señora alcaldesa. Bueno, sobre este punto, un ano máis estamos diante dun levantamento dun reparo e do recoñecemento extrajudicial que pode facer efectivas as subvencións das entidades deportivas correspondente ao ano ao exercicio 2024. Como é habitual nos últimos anos, as axudas chegan tarde, fora de prazo e que obriga a recorrer a esta vía extraordinaria que non debería convertirse nunha práctica recorrente. Este retraso supón un perxuízo evidente para os clubs e as entidades deportivas do noso Concello, que constan que contan con esas subvencións para manter a súa actividade ordinaria, afrontar gastos operativos e garantir a continuidade de proxectos deportivos que teñen un impacto social e formativo importante, especialmente entre a mocidade. Señora alcaldesa, ten que adoptar medidas estruturais que garanten a tramitación en prazo e eviten recorrentes situacións de atraso. Por iso, propoñemos unha vez máis a aprobación anticipada das bases reguladoras das subvencións deportivas antes de que remate o ano anterior, co obxectivo de iniciar a convocatoria no primeiro trimestre do ano. Planificación anual do calendario administrativo, coa previsión dos prazos de convocatoria, resolución e pagamentos das subvencións. Dotación de medios técnicos e humanos suficientes no departamento encargado co fin de asegurar unha tramitación eficiente. As entidades deportivas de Narón realizan unha labor fundamental no eido social, educativo e de promoción á saúde. E merecen un compromiso firme por parte do Concello que para garantir a estabilidade dos seus recursos. Nada máis e moitas gracias. Algunha outra intervención? Román.
Ben, a nosa intención sempre, lóxicamente, o ano que ou o procedimento que se facía neste Concello, o ano que se convocan as subvencións e poder leválas a cabo e poder aboar esa cantidad. A mellor temos que cambiar o sistema e utilizar o que fai a Xunta de Galicia, que ainda que neste pleno alardearon de unha tramitación moito máis eficaz, pois non é real. Porque xusto creo que en xaneiro de 2025 a Xunta solicita a xustificación da subvención do ano 2024 para os clubes e entidades deportivas e unha vez que se justifique se abona esa cantidad. Ano posterior, non ano en vigor, ano posterior. Ainda non chegamos tan longe que sí, estamos pagando estas subvencións, pero as convocamos no mesmo ano e intentamos sempre, ainda que a veces coas dificultades que iso conleva, non somos capaces de pagalas no mesmo ano. O seguiremos intentando e así o seguiremos facendo. Pero, volvo a repetir, a Xunta abona dá esas subvencións a ano posteriori. A ano posteriori, non no ano en vigor no que estamos falando. E acerca do adianto desas subvencións, como sí que estamos moi interesados en intentar facer eso, falamos con determinados concellos que usted mismo nos dixo falade, que les fan así, e eles mismos, esos concellos, nos dixeron que non era real e que esos adiantos non eran efectivos. Así que nada, moitas gracias. Alguna outra intervención? Germán. Gracias, señor. A verdade é que non sei a que ven aquí con isto, eu que diría, hai un refrán que dice mal de muchos, consuelo de tontos. Eu creo que non sei o que fai a Xunta de Galicia, pero a realidade é que creo que é bastante diferente ao que acaba de decir vostede. Pero mire, eu creo que polo interés xeral dos clubs das entidades deportivas de Narón, creo que deben de modificar o tema. E non estar pensando que farán os demais o que farán. Non, creo que temos que xestionar o Concello de Narón. E creo que iso é o que toca. Non falar de, non, é que o veciño, é que o outro. Non, a realidade non é esa. Porque eu sei tamén algo de como chegan outras subvencións en outros concellos e de outras administracións e tamén da Xunta, e do que me está dicindo vostede é totalmente ao contrario. Totalmente. Ora, se usted quere lavarse a súa cara e o seu traballo desa forma, alá vostede. Xa lle dixo un refrán que hai. E creo que iso é, non podemos mirar nos espellos de outros, temos que mirar nos espellos da realidade e do que se necesita e do que están vendo os clubs. Aquí estamos facendo isto un ano de retraso sempre, por non aceptar propostas que este grupo lles fixo en varias ocasións. Nada máis e moitas gracias. Román. Volvo a repetir, é público, está documentado. Pero ti, se buscas no DOGA, pon a xustificación das subvencións de 2024 en xaneiro deste ano. Pero non estou mentindo, é a realidade. Pero non nos faga dicir outra cosa. Por moito que o diga, por moito veces que o repita, non vamos a cambiar a realidade. Está publicado, búsqueo. Pode utilizar o móvil e búsqueo. Entón, por favor, pero non nos dé exemplos, ou neste caso, que aquí usted como portavoz nos alardeou e nos presumeu do xeito de actuar da Xunta de Galicia. Vemos que non é tan bon ni tan exclusivo. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Si quere, sí. Gracias, señor alcalde. A verdade é que se podemos falamos destes presupostos. Realmente eu creo que a Xunta de Galicia os presupostos tenos aprobados desde o 1 de xaneiro e aquí ainda estamos esperando que nos digan algo que pretenden facer cos presupostos e cantos van traer a pleno. Iso é o que está pasando en Narón. E que as subvencións dos clubs, das entidades que lles fixemos, que plantexamos e lles estamos dicindo como deben de facelo para que non sean tan perxudicados, vostedes miran para outro lado e a culpa é de outra administración. Non, señor Romero, non. A culpa é de vostedes, que son os que gobernan. E fale cos clubs. O que pasa é que a usted ao mellor non lle queren dicir toda a verdade, pero a realidade é que están moi descontentos por todo isto que está pasando. E pola inseguridade que teñen co tema das subvencións e dos convenios e toda esta historia. Nada máis, moitas gracias. Alguna outra intervención? Se aquí se fala en este caso da Xunta de Galicia é que porque vostede a puxo de exemplo en varias ocasións.
E a verdade e a realidade é esa. Vostede falou e me dixo que vostede mismo tiña unhas relacións cun concello que ali facían dunha maneira. Se foi, en este caso, eu mesma falei coa concelleira de Facenda dese concello, se falou co concello de como facían. Por qué? Porque xa llo dixen, é dicir, nos estamos interesados. Se encontramos a maneira legal de facelo, créame que o faremos. Que pasa? Que en este caso, pues, os técnicos municipais deste concello non consideran que esa sexa unha maneira, vou a decir, non sei se a palabra é correcta de facelo, é dicir, que non se pode levar a cabo en este concello. Entón, como comprenderá, non é que nos miremos se hai outros concellos que fan algo mellor do que estamos a facer nosotros dunha maneira legal, evidentemente que vamos a replicar. Pero que quede claro, é dicir, quen fala ou quen falou en ocasións aquí de outras administracións que o facían mellor, un deles foi vostede, e de outros concellos tamén foi vostede. Por iso agora sale a colación, non veña agora que parece que nós estamos en este caso mentando como fan en outros sitios, é por un motivo. Pasamos a votar, algún voto en contra, algunha abstención. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 10, que é proposta de baixa de saldos de exercicios pechados por prescripción de obrigas recoñecidas pendentes de pagamento e obrigas recoñecidas por devolución de ingresos. Cuando quieras. Visto o ditame favorable a maioría, 5 votos a favor de Terra Galega, abstencións do PP, BNG, PSDG-PSOE, na Comisión Especial de Contas do día 19 se propón ao Pleno aprobar o expediente colectivo de baixa de obrigas recoñecidas pendentes de pago procedentes de exercicios pechados por un importe de 10.245,10 euros, corresponden al 2012, 15, 17, 18, 19 e 20, ambos inclusive. Expoñer a público por plazo de 15 días hábiles en el Boletín Oficial de la Provincia para que os acreedores afectados podan hacer valer os seus dereitos. No caso de non presentarse reclamacións, o acordo inicial entenderase elevado a definitivo e, unha vez aprobado definitivamente polo Servicio de Intervención, se procederá a dar de baixa nas cantías en estas obrigas. Algunha intervención? Non quere falar? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unha... 11 abstencións. Pasamos ao seguinte, proposta... Votos a favor. É que estaba contando. Eu agradecería de verdade tamén que levantaran a man, porque a veces desde aquí é como complicado ver se levantan ou... Non, así. Pasamos ao seguinte, que é número 11, proposta de aprobación inicial da modificación do artigo 40 da Ordenanza Municipal Reguladora de emisión e recepción de ruídos e vibracións. Co dictamen favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces do día 19 do 6 proponse a pleno aprobar inicialmente a modificación do artigo 40, que incluye la modificación que sería o uso de todo dispositivo sonoro con fins de propaganda, reclamo, aviso ou distracción requerirá autorización preceptiva previa expresa. Horario para uso de dispositivos sonoros con fins de propaganda será de 10 a 13 horas en horario de mañá, de 17 a 20 horas en horario de tarde. Segundo, excluir esta modificación do plan normativo do Concello por regular un aspecto parcial desta materia. Terceiro, someter a información pública e audiencia no Boletín Oficial da Provincia, tableiro de anuncios, 30 días para presentar reclamacións, no suposto que non se presenten, entenderase definitivamente aprobado. Algunha intervención? Olaya. Grazas. Nada, neste caso agradecer aos servizos técnicos do Concello pola premura da aprobación desta modificación na ordenanza despois de ser aprobada hai uns poucos meses a través dunha moción do BNG, solamente iso. Algunha outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 12, declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI. El Pleno do Concello de Narón insta ao Goberno de España a dotar de asignación orzamentaria específica e sostida aos gobernos locais para que podan traballar en protocolos específicos para atención integral a vítimas de agresións motivadas por intolerancia, priorizando a protección de menores, persoas trans e colectivos especialmente vulnerables, formación do persoal municipal, especialmente en áreas como servicios sociais,
seguridade cidadá, educación en materia de diversidade sexual e de xénero, desenvolvemento de campañas educativas e de sensibilización que promovan a convivencia, a tolerancia e o respeto a todas as persoas, xa que, según datos recentes, aproximadamente a mitad das víctimas LGTBI de agresións físicas, sexuais ou verbais registradas non denuncian estes incidentes debido principalmente ao medo ou á falta de confianza nos procedementos institucionais. Desde as entidades locais reiteramos o noso compromiso para xerar contornas de confianza, previr estas violencias e mellorar a resposta institucional fronte a calquera manifestación de odio ou discriminación. Tampouco podemos obviar que no contexto internacional asistimos con preocupación ao retroceso en materia de dereitos humanos que afectan directamente a este colectivo. Os discursos de odio, a reversión de avances legais, a persecución institucional nalgúns países poñen en risco principios fundamentais que deben ser preservados pola comunidade internacional. Por todo iso, desde a FEM expresamos o noso apoio ás políticas públicas que promovan a igualdade de oportunidades, o respecto mutuo, subliñamos a importancia da educación, a sensibilización e o diálogo como ferramentas fundamentais para fortalecer a cohesión social e a tolerancia. Convidamos a todos os gobernos locais a sumarse a esta declaración, a continuar desenvolvendo iniciativas que reforcen a inclusión, o recoñecemento de todas as persoas, con especial atención a quen se atopa en maior situación de vulnerabilidade. Porque a dignidade e a igualdade non deben ser eslóganes, senón principios reais, sostidos desde o traballo conxunto, a responsabilidade democrática e o respecto á liberdade de todas as persoas. Pasamos ao seguinte punto, que é número 13, declaración institucional para dar nome ao campo municipal de tiro con arco Iria Grandal. Todos os méritos que concurren esta persoa, el Concello Pleno de Narón acorda denominar Campo Municipal de Tiro con Arco Iria Grandal as instalacións recentemente estreadas para a práctica deste deporte no polígono Río do Pozo, honrando así a quen tanto e tamén ten representado a Narón polo mundo adiante. Pasamos ao seguinte punto, que é número 14, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para o mantemento e conservación do pabellón deportivo As Lagoas. Visto o texto da moción a que se propón que o Concello proceda con carácter urxente a encargar un informe técnico de avaliación do estado do pabellón das Lagoas na que se detallen os danos, o seu alcance, custo estimado de reparación e posibles solucións técnicas, que en base ao bandito informe elabórese e se execute un plan integral de reparación, mellora e mantemento do pabellón que contemple polo menos as seguintes actuacións: reparación de cubertas, eliminación de filtracións de auga, pintura completa do interior do pabellón, sustitución ou arranxo de rodapés deteriorados, reforma de baño e sustitución de elementos sanitarios en mal estado, reparación ou reposición de portas danadas, reposición e suxeición de asentos bancada, marcador electrónico non cumpre as especificaciones para os campeonatos autonómicos, megafonía moi deficiente, roza do perímetro exterior, limpeza, sumidoiros. 3. Que se destine recursos económicos, xa sexa mediante modificación de crédito ou inclusión no próximo orzamento para cubrir os gastos necesarios para a execución do devandito plan. 4. Que se establezca un plan periódico de mantemento preventivo coas revisións, polo menos, anuais para garantir a conservación adecuada do pabellón. E 5. Que se dá traslado do calendario de actuacións aos clubes e colectivos usuarios de pabellón, asegurando a máxima transparencia e información pública. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Obras do día 16, se propón ao Pleno adoptar o dictamen nestes termos. Alguna intervención? Gonzalo. Buenos días. Esta moción viene motivada a una visita hecha al pabellón das Lagoas, donde hemos encontrado unas instalaciones en un estado lamentable. Diríamos indigno para las personas que allí practican deporte y actividad física. Mire, un polideportivo es algo más que unas instalaciones donde se practica el deporte y la actividad física. Es un lugar donde se han hecho y se siguen haciendo grandes amistades y donde nuestros jóvenes aprenden valores importantes de la vida. Y que nos hemos encontrado al entrar en el pabellón unas instalaciones en un gran estado de abandono, un estado que viene ocasionado por la falta de mantenimiento, una falta enorme. Y eso lo podemos decir después de haber preguntado a las personas que lo han usado en el principio, allá por los 80, en la actualidad. Todos dicen haber sido testigos de un deterioro y abandono, y lo que es peor, la falta de mantenimiento. Unas instalaciones desfasadas, para lo que se necesita en la actualidad el pabellón de las Lagoas. Por tanto, podemos expresar la siguiente conclusión. No se ha hecho mantenimiento en este pabellón.
miren, de estos barros, estos lodos. Vamos a detallar algo que nos encontramos solo a la vista. Grandes filtraciones de agua que han obligado a suspender competiciones deportivas. Hoy cae agua por un lado y mañana cae agua por el otro. Esto es como el Guadiana, que aparece y desaparece. Lo más grave de todo es que ustedes saben dónde se produce el problema y está sin solucionar. La pintura está en mal estado, hay desconchados por todos los lados. Bueno, hay algo más. La pared situada donde está el marcador está llena de cientos de escupitajos. La cantidad de bacterias que allí encontrarán nuestros deportistas es enorme. Una pregunta. ¿Cuándo se pintó por última vez? Y si es que se pintó alguna vez, por favor, enseñen la factura. No vaya a ser que esté en garantía aún todavía el pintado. Los rodapiés medios arrancados, con peligros de tropezar y caerse las personas, con dificultad para la limpieza, lo cual los convierte en otro posible foco de plagas. Los baños. Los baños, esto es un punto y aparte. En un estado de abandono enorme. Es indescriptible cómo se encuentran, donde se tienen que lavar las personas que allí acuden. Me faltarían las palabras porque es para ver y no creer. Los sanitarios sin tapa, todo desconchado y roto. Nunca he visto unas instalaciones en un estado tan lamentable. ¿Qué piensan hacer con los baños? Como en los servicios de la piscina municipal, que hay un baño en malas condiciones y le han puesto una cinta y lleva un mes puesta la cinta, impidiendo el uso a ese aseo. ¿Ustedes se creen que las cosas se arreglan así? La falta de mantenimiento es escandalosa. Y una pregunta, ¿por qué no se preocupan de los baños de las instalaciones deportivas, como de los baños de otros lugares que estaban muy preocupados? Un mobiliario destrozado en 40 años de uso no se ha renovado nada. Unas puertas que en caso de una salida urgente se atascan por falta de mantenimiento, suponiendo un peligro para las personas que se pueden encontrar en ese momento en una emergencia. El perímetro alrededor del pabellón está todo sin desbrozar. Las alcantarillas que recogen el agua atascadas están hasta arriba, llenas de restos de maleza, en la zona que se encuentra el pabellón. Aparte que el pabellón se encuentra en una zona cerca de arboledas y hay mucha posibilidad de encontrar fauna no deseada por esos restos. El marcador está averiado. No se sabe si pone 8, 6 o cualquier otro número. Ese marcador ha llegado usado de otro pabellón, ya teniendo ese problema. ¿Qué pasa? ¿Que los usuarios de las lagoas no pagan impuestos como los del pabellón que ha venido? Que le pongan a otros lo que no les vale a otros tiene tela. Eso demuestra una falta de interés por ese pabellón. Un pabellón donde se juegan partidos de categoría autonómica. Vaya imagen cutre que estamos dando. Las porterías están parcheadas. Sí, parcheadas. Los asientos de la primera planta que deberían estar amarrados a la columna no lo están, porque si alguien se sienta en un asiento tiene las posibilidades de caerse del 100%. Y así podríamos seguir toda la mañana. La megafonía da fallos continuos, las luces de la pista los mismos, las duchas, los primeros que se duchan se abrasan y los últimos agua fría o simplemente se van para casa sin duchar. Todo lo expuesto está a la vista y nos preguntamos, si lo que está a la vista está así, ¿cómo estará lo que no está a la vista? No podemos permitir que el pabellón de las lagoas vaya cada día peor. Hemos visto su estado actual, que es difícil de empeorar. Es el momento de decir, basta ya. Hay que invertir dinero, ya bien sea incluirlo en los presupuestos o por donde ustedes vean. El polideportivo de las lagoas urge arreglarlo porque es algo importante y digno para nuestros deportistas. Por lo cual pedimos un plan integral de reparación, mejora y mantenimiento del pabellón de las lagoas. La verdad que todo este abandono no es solo de estas instalaciones. Hay algunas más instalaciones que también están en situación parecida, pero vamos a empezar por la letra A, las lagoas. Señora alcaldesa, cuando veamos alguna en buenas condiciones también se lo vamos a decir. Yo sé que usted al final me va a echar la retraída. También se lo vamos a decir, cuando veamos alguna en buenas condiciones. Porque no nos gusta escuchar la frase en la calle que dicen, esto es Narón. Por eso solicitamos su voto positivo en estos asuntos detallados en esta moción. Jorge.
Grazas. Bueno, pola nosa banda, dentro do Partido Socialista, ímonos a sumar a moción que hoxe plantexa e trae ao pleno o Partido Popular. A verdade é que, por ter a colación, o Partido Socialista xa trouxo hai uns meses precisamente unha moción no mesmo senso, non neste caso denunciando especificamente todas as eivas que ten o pabellón das Lagoas, senón, digamos, a raíz das suspensións que se produciron nas competicións deportivas dese fin de semana onde a escorrentía facía que foren practicar ali calquer tipo de deporte. Daquela xa lles propuxemos calquer tipo de financiamento neste sentido, que fora vía orzamentos, que neste caso xa a altura que estamos de ano parece que ou non van vir ou cando cheguen xa van ser tarde, ou senón que se fixeran vía con esos cartos en línea de axuda que directamente a Deputación da Coruña inviste neste caso nos distintos concellos. Urxe, a verdade é que eu xa iría moito máis alá no rogo que fai o Partido Popular dese voto positivo a esta moción, iría xa máis alá de que, aparte dese voto positivo, realmente que se adoptase esas medidas, que se fixese un plan e que se elaborase, digamos, ese íter no que se tiñan que facer todas as eivas, pero non só no das Lagoas. Eu xa faría directamente un plan de actuación integral para todas as instalacións deportivas, neste caso do noso concello. Moitas grazas. Outra intervención? Iván. Bos días a todos, moitas gracias. Bueno, nos vamos sumar a esta moción porque realmente estaban previstas as obras que máis ou menos se enumeraron aquí. O total da inversión que se vai facer nas Lagoas, ou que está previsto para as Lagoas, son 91.500 euros. Vaise facer a reparación do tellado, o cambio dos canalós e a construción dunha drenaxe perimetral. Unha reforma da bancada existente, ou sea que se vai facer unha bancada igual co que se fixo no pabellón do Campo da Serra, vaise facer unha bancada nas Lagoas. O marcador multideporte do pabellón tamén estaba contemplado o cambio. Eu non estou de acordo co que di que sea unha falta de mantenimento. Eu creo que a vida útil do marcador rematou, por iso hai que cambiar o marcador. A vida útil dos canalós remataron, e despois o pabellón das Lagoas, despois de ver as últimas filtracións, ten un problema, que toda a auga que escorre dos terreos do instituto van hacia o pabellón. Por iso que se estudiou a maneira de quitar esas augas para fora, porque todas as arquetas que están pola parte de atrás do pabellón entraban en carga cando había grandes temporales e grandes chuvias. Entón, o que se vai facer é unha drenaxe perimetral do pabellón para poder quitar as augas todas que baixan do instituto hacia ese pabellón. Os rapíes está claro que están húmedos porque pola parte de atrás do pabellón entrou auga, por iso están húmedos, pero primeiro hai que solucionar a humedade do exterior para poder cambiar os rodapiés. Non vamos cambiar os rodapiés sin ter a obra feita. E a maiores desta obra tamén se vai instalar as liñas de vida para que se poida traballar no tellado con seguridade. Nos pabellóns de Narón temos empresas que levan o mantenimento. O que decía Gonzalo das tapas dos váteres das mulleres, que eu despois de comentar que estaban mal, eu sí que fun. Eu normalmente cando vou a ver un partido, pois realmente os baños das mulleres non entro. Entonces, cando se comentou dos baños, eu fui mirar cal eran as tapas que estaban mal, eran as dos baños das mulleres. Xa se avisou a empresa que tiña que cambiadas, espero que estean cambiadas. E despois, nos sentimos orgullosos dos pabellóns que temos en Narón. Temos 9 pabellóns, pero non decimos nosotros que os pabellóns de Narón están ben. Está claro que este necesita unha reforma, e o sabemos, por iso temos contemplado estes traballos nese pabellón. Pero a xente que ven de fora fala ben das instalacións que temos en Narón. Non vamos ser nós que vamos falar mal das nosas instalacións cando a xente de fora, pois a verdade é que din e falan ben cando veñen a Narón das instalacións deportivas que temos. Nada máis. ¿Algo outra intervención? Gonzalo.
Bueno, y ahora me dicen que después de tantos años abandonado, ahora justamente van a hacer la obra. 91.500 euros. ¿Eso qué van a hacer? ¿La multiplicación de los panes y los peces o algo así? Usted me va a decir que todo lo que hay que hacer allí lo van a hacer con 91.500 euros. No se lo cree ni usted. Bueno, lo que sí nos gustaría es que, ahora que nos diga aquí, pero sin mirar ahí lo que le puedan poner. Vamos a empezar la temporada en las mismas condiciones que terminamos estas. Vamos a empezar la temporada todo hecho una ruina y van a venir los clubs y va a seguir todo igual que el año pasado, el anterior, el otro más. Va a empezar. Díganos sí o no, porque eso es una pregunta importante. Dígame cuándo van a acometer la obra, porque acometen muchas obras que no las vemos hasta 3 meses antes de las elecciones. No las vemos para nada. ¿Me puede contestar, por favor, si en septiembre va a haber algún arreglo, cuando empiece la temporada? ¿Alguna otra intervención? Pois realmente eu a fecha exacta que se vai facer a obra non sei, facerase na maior brevidade posible cando se poida facer. Realmente o que son os traballos menores, cando acaba a tempada, antes de que empece a seguinte, fanse o mantemento dos pabellóns, as obras de mantemento. As obras grandes, pois no momento que teñamos orzamento para elas, facerémolas. Alguna intervención máis? Non sei se quere, claro, logo non me diga que non lle deixe. Podríamos hablar mucho tiempo, señora alcaldesa, pero la multiplicación de los la verdad peces. es que no quiero ocupar más tiempo con esto, porque creo que está claro. Sé que van a acometer la obra muy pronto y que vamos a ver un pabellón maravilloso, el cual vamos a estar todos los naroneses la mar de contentos. Cuando vengan los clubs de fuera van a decir maravillas, porque ya lo dicen ahora. Dicen cosas tan maravillosas como, vaya, ¿qué es esto? Entonces, a ver, vamos a ser serios. A seriedade marca vostede a que queira, quero decir, se lle explicou, é dicir, aquí se asumen as cousas. Ese pabellón necesita melloras e é unha realidade. Están valoradas. Esa cuantía que fixo aí, que en este caso que o concelleiro dixo non a sacou da manga, están pasadas en orzamentos pedidos precisamente para elaborar un orzamento no que non estemos falando dunha cantidad global, é dicir, estemos falando dunha realidade. Que a vostede agora mesmo non lle gusta que se vayan a facer? É así, pode ser. Outra cousa que decía nos seus datos, que non sei se o dixo por decir e así queda que parece que tal, nos anos 80 esa instalación non existía, é do 1999, quero decir, porque vostede non é o mismo, quero decir, hai así como 19 anos de diferencia. Entón, e logo solo unha cousa, non, o que decía en este caso o concelleiro é unha realidade, é dicir, ali hai unha empresa de mantemento, unha empresa que pasa nos seus partes de traballo, si cousas menores, vexas esas tapas están mal, pasas a deportes e se actúa, e eles mesmos teñen en este caso en ocasións que cambiar determinadas cousas. Eso é unha realidade, non hai unha instalación que está abandonada ali sin que naide mide por ela. Evidentemente agora hai que facer unha inversión maior por esos datos que estaba a decir e se vai a cometer. E outra cousa que presumimos de instalacións, home, nos gusta ter as instalacións ben e sí que é unha realidade que cando vas a competicións por aí ves outras, dis, bueno, pois as de Narón, que queres que che diga? É dicir, están ben. Non quita de que en cousas puntuales e que sexan mellorables e que o paso do tempo evidentemente se nota, pero a realidade está aí, é dicir, e que se vai a actuar, guste ou non lle guste, se vai a facer esa mellora en ese pabellón, porque queremos que este nas condicións óptimas e perfectas para que se practique, como vostede decía, que pago palabras súas, esas amistades que se fan en esas instalacións. Pasamos a votar a moción, algún voto en contra? Algúnha abstención, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 15º, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a elaboración dun plan de mellora urxente no SAF e a atención á dependencia do Concello de Narón. E aquí hai presentadas, en este caso, 2 emendas, unha propia do Partido Popular
e unha do BNG que non sei se aceptan ou non. Vale, quedaría la enmienda del Partido Popular y respecto a la enmienda del BNG era una sustitución do punto 2, ya cando leara los acordos ya incluo as dúas cousas. Sería, visto o texto da moción a que se propón que o Pleno do Concello de Narón insta ao Goberno Municipal a elaborar de forma urxente un plan de mellora do servicio de axuda no fogar e da atención da dependencia, con participación activa dos portavoces municipais, da empresa adxudicataria responsable da prestación do servicio, da representación técnica, social das traballadoras. Este plan deberá recoller medidas concretas e avaliables, entre as cales incluya a actualización inmediata das ratios, os tempos de traslado e zonificación do servicio para garantir unha distribución xusta e eficaz. Con a incorporación do BNG quedaría controlar de maneira efectiva o actual sistema de seguimiento a avaliación trimestral con indicadores claros de calidade e mecanismos de corrección. A estabilización laboral do persoal auxiliar mediante a ampliación de xornadas a tempo completo, o desenvolvemento dun plazo de formación continua adaptado ás necesidades e con a bancada do Partido Popular instar a Xunta ao Goberno de España ao incremento da súa achega orzamentaria no financiamento do SAF. Dictamen favorable por maioría, votos a favor do Partido Popular, abstencións do resto dos grupos na Comisión de Desenvolvemento Social. Algo intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, desde o Grupo Popular presentamos esta moción para elaborar un plan de mellora urxente do SAF e da atención á dependencia neste Concello. Tamén temos aquí as traballadoras do SAF que personalmente temos que agradecerlles o seu traballo e o seu compromiso que teñen co servicio, que creo que é moi importante para que isto poida funcionar, non? Vou facer unha breve exposición sobre este asunto. É necesario falar con claridade e co corazón sobre un tema que nos interpela a todas e a todos. A atención aos nosos maiores, ás persoas dependentes, quen decidiu a súa vida, o traballo, o esforzo e o progreso no noso pobo e país. As mulleres e homens que hoxe requeren o servicio de axuda no fogar e da lei de dependencia non son simples usuarios ou números dunha estadística. Son persoas que durante décadas levantaron as nosas cidades e povos, criaron as nosas xeneracións, construíron o noso benestar e foron eles quen, co seu traballo, o seu sudor e o seu sacrificio, deixaronnos unha sociedade máis próspera, máis segura e máis xusta. Grazas a eles, hoxe temos dereitos, servicios públicos e oportunidades que antes parecían inalcanzables. Por iso, desde as administracións públicas non podemos nin debemos mirar para outro lado. Non podemos permitir que xusto no último ciclo da vida, cando máis o apoio necesitan, non estén sós, desatendidos ou, peor aínda, abandonados. O compromiso neste grupo é claro. Espero e así o desexo que o de vostedes tamén, en especial o do grupo de goberno que preside este pleno, este en esa dirección para implicarse dunha vez para xestionar o servicio de axuda no fogar con humanidade, con eficiencia e con visión de futuro. Isto significa facer unha coordinación máis puntual, maior control do servicio, reforzar o persoal, dignificar as condicións laborais das traballadoras, porque a calidade do servicio empeza por o quen o presta. Mellorar a formación continua e asegurar a cobertura de necesidades básicas como a atención diaria, a higiene, a alimentación ou a compañía. Imos traballar para que a lei de dependencia aplíquese con axilidade, sen demoras, con recursos suficientes e sen trabas burocráticas, porque detrás de cada expediente hai unha familia que espera, unha persoa que necesita axuda para levantarse, para comer, para vivir con dignidade. Esta non é unha cuestión de xestión pública, é unha cuestión de xusticia e un deber moral. Debémoslles todo o que somos e agora tócanos a nós responder. Nós queremos unha sociedade que non marxine os seus maiores, queremos unha cidade que os abrace, que os escoite e que os coide. Porque coidar deles non é un gasto, é un investimento en humanidade, en memoria, en gratitude. Por todo o anterior exposto no Grupo Municipal Popular propón a aprobación dos acordos que deu lectura ao señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Jorge. Grazas. Bueno, pola nosa banda imos votar a favor da moción, así como das emendas que se engadiron. Sí que neste caso, pois, sí que trasladar
que deberíamos dar unha volta á participación, neste caso neste Concello, porque estando aquí o persoal precisamente do SAF, que en primeira persoa coñecen as eivas e as problemáticas precisamente que deste servizo, pois tiñan que ser precisamente estas persoas traballadoras as que tiñan que poñer voz e ilustrarnos a este pleno precisamente desas deficiencias. Xa o dixemos varias veces, porque é un tema recurrente, e se é tan recurrente no noso Concello é porque, digamos, algún problema hai. Xa dixemos noutras ocasións, como xa antedicíamos, que por parte do Partido Socialista sempre vai apostar porque este colectivo destas persoas vexan retribuídas e vexan as súas condicións laborais, neste caso, axeitadas e xustas. E decimos que é importante, non todos os traballos son importantes, pero estes traballos, como ben incluso manifestou o voceiro do Partido Popular, trátase de persoas, e trátase dun traballo onde as persoas maiores, que por xeral son persoas dependentes, non se sintan, neste caso, nin discriminadas e se sintan ben atendidas. Para ese colectivo é moi duro saber que cando entablan confianza, neste caso, unha do persoal, pois que constantemente se está cambiando. Son xente que, polas súas condicións, pois é moi difícil pois coñecer a persoas ou simplemente pois teñen mermadas as súas, neste caso, pois as súas capacidades psicoemocionais. Entón, sí que se plantexa, neste caso, que a empresa se axuste e cumpla, neste caso, cos horarios, cumpla, con ese caso, coas ampliacións de xornada e, sobre todo, cumpla cos condicións económicas. Non pode ser que cada pouco tempo esas persoas traballadoras teñan que ir a reclamar precisamente a eses abonos de IPC ou esos abonos, neste caso, de desplazamentos, ou distintas condicións, ou distinto material, ou distintas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, nós sabemos e somos conscientes de que a financiación non é toda a que ten que ser. En este caso, non quero romper unha lanza, neste caso, polo seu goberno, señor Ferreiro, pero o que sí que lle plantexo é que ten que haber un esforzo. E por parte do Partido Socialista non se aprecia ese esforzo. Eu pensei que os recursos non son ilimitados. Eu pensei que por parte da Xunta ou incluso do Goberno Central se podía poñer máis. É certo. Pero non é menos certo que esa IVA sufren os nosos veciños e que ten que ser, neste caso, o Concello de primeira man o que ten que facer ese esforzo. Ou, polo menos, a xente traballadora e estes concelleiros teñen que percibirlo. E non o percibimos así cando neste pleno se plantexou quitar €500.000 precisamente dese orzamento. O sea, perdón, digamos, dese contrato de licitación. Foi así. O sea, non é que o diga, botouse aquí. O sea, vostede rise, pero é certo. É certo, ben sei que foi un reclamo electoral porque a poucos días das eleccións vender que, neste caso, o Servizo de Axuda no Fogar iba a ter non sei cantos millóns de euros. Pero non é menos certo que aquí, aos poucos meses, se dixo que esa cifra que estaba inflada e que había que quitar €500.000 de aí. Eu non minto. O sea, isto está votado, está aí no libro de actas. De todas maneiras, se quere, pois yo envío. Por certo, votouse en contra, non se deixou precisamente quitar ese €500.000. E o que lle digo é, vamos a aproveitar que o día 2 vamos ter unha reunión con esa xente, con esas persoas traballadoras, vamos a escoitalos e dai espero que sea un compromiso, principalmente do seu goberno, señora Ferreiro, en mellorar as condicións precisamente das persoas traballadoras e indirectamente a das persoas usuarias do SAF. Moitas grazas. Algúnha intervención, Olaya? Estamos ante unha moción non que o Gallá tivese carácter vinculante o que se pon e o Gallá valga para modificar a situación que levan denunciando e aturando as traballadoras tanto tempo. A situación coa empresa adxudicataria é de saturación, poucas traballadoras, moi poucas a xornada completa, moi poucas, pero cumprindo con horas complementarias que non se lles pagan como horas extraordinarias e que logo tampouco computan como xornada completa. É dicir, toda unha enxeñería da empresa para pagar menos e ter precarizadas as traballadoras nun servizo esencial é necesario que imos necesitar calquera das que estamos aquí ou calquera xa persoa que queiramos e haxa que coidar, porque este servizo, si que teño que aclarar que non só para persoas maiores, sino que é para calquera persoa que o precise.
Eu mañán podo quedar parapléxica e precisar do servizo de axuda no fogar e de seguro que me gustaría que fose nas mellores condicións como desexo que sexa agora con calquera persoa usuaria e persoa traballadora e que nos atopamos unha vez máis a precarización dos cuidados e unha vez máis toca lembrar que sen cuidados non hai vida. Saben por que non se atopa xente? Ou porque falta formación e porque faltan condicións dignas, falta protección para as persoas que se teñen que ir a vivendas onde hai, por exemplo, víctimas de violencia de xénero e que non contan coa formación para ese tipo de cuidados, teñen que atoparse con familiares abusadores ou en moitos casos atender a persoas moi dependentes que chegan a fin de semana e non van ser atendidas porque o servizo non cubre. A moción non nos imos a enganar que a presente o Partido Popular o mesmo que goberna a Xunta de Galiza e que nega, porque nega, ainda que onte venderan outra cousa, aumentar os orzamentos para un servizo máis que precarizado, non nos gusta. Agradecemos que aceptaran as nosas enmendas e instar a Xunta, e neste caso tamén o Goberno español, a que suban esas partidas orzamentarias. Algo terá que decir o bipartidismo tamén sobre os coidados, non só ese rifirrafe a ver de quen é máis o que máis corrompe. Mais non nos parece baladí que hoxe aprobemos instar a Xunta, como xa dixen, e o Goberno, que suban esas partidas orzamentarias. Porque hai que decir que aquí, por exemplo, que as traballadoras en Narón poñan os seus coches e que o kilómetro se lle paga 0,20 no século XXI, tal e como está o prezo da gasolina, máis o gasto de roda, etc., é injustificable, sobre todo porque na licitación se fala de chegar a pagar ata 0,26, que é o que por lei se permite para non ter que tributar despois. É dicir, unha vez máis, a empresa aproveitase da situación das traballadoras e que teñan que poñer o coche elas xa é tamén bastante grave. Ou que as xornadas de sábados, domingos e festivos poidan chegar a ser de 11 horas e media. Que a empresa vaya mudando dunha persoa a outra traballadora nunha casa, facendo que as usuarias descoñezan as persoas que van a ser atendidas, unha vez máis demostra que é grave. E creo que como Concello e como Administración debemos de responsabilizarnos que as empresas que prestan un servizo público non miren só o beneficio, que é o que está a acontecer. E o que está a acontecer cos servizos que se privatizan. Vímolo agora tamén nos centros cívicos sociais que se lles está pasando a Domus Vita, eles cobradores do FRAC, con certas tasas que antes era unha tasa municipal do Concello e agora vai pasar a un pago non tributario e, repetimos, o privado é beneficio, pero o público é un servizo. E así ten que seguir. Pero tamén insistamos, porque esta moción, repito, que se trae aquí, hai uns responsables detrás que ven de moitos anos. Eu pregúntome, vai incrementar, como estamos instando nesta moción agora, a Xunta o sistema de financiamento do SAF e en que medida o vai facer? Porque onte no Parlamento anunciaban que se iba a incrementar. Ollo, xa anunciaron isto no 2024 e nada aconteceu. Xa anunciaron isto en 2024 e nada aconteceu. Dígannos tamén, a bancada do Partido Popular, se vai facer con carácter retroactivo, é dicir, dende o 1 de xaneiro de 2025, porque seguro que todos os concellos, non só de Narón, tamén os do Partido Popular, estánse a preguntar o mesmo. Porque un ano despois do anuncio desa subida, de que se iba a aumentar o financiamento do SAF, non se materializou en ningunha mellora. Levan meses enredando. Anunciaron máis cartos, pero hoxe o certo é que ese anuncio segue a ser iso. Son un anuncio, tardaron máis de 9 meses en atender a FEGAM para reunirse con eles e con elas. Para atender unha demanda dunha situación dun servizo público que está a facer un traballo esencial. E isto é gravísimo. Ademais, sabemos, porque iso todos o sabemos, que nos últimos anos a hora do SAF encareceu case 8 euros a hora. Pasou de 16 euros en 2016 a 23,6 en 2025. E todo ese incremento está a ser asumido polas administracións municipais. É dicir, que tiran das contas dos concellos porque nin a Xunta nin o Goberno español aumentan eses beneficios. E vou a máis atrás. O propio Goberno galego asinou, o Goberno galego do Partido Popular en 2021, un compromiso coa FEGAM de mellora coas entidades locais que non está a cumplir. Hai listas de espera, non é lóxico que un concello como o de Narón
teña menos xente atendida en grado 3 que, por exemplo, un concello de Neda. Pero tampouco é normal que no concello de Ferrol, este que temos aquí ao lado, teñan a máis persoas valoradas sin ser atendidas que atendidas. Hai 561 persoas en Ferrol en lista de espera para ser atendidas nun concello do Partido Popular cun alcalde que levou política social na Xunta de Galiza. E logo están o que estamos reclamando hoxe, as condicións das persoas traballadoras do SAF, que hai nada tamén se foron a manifestar a Xunta de Galiza e que teñen que vir aquí ao Concello a reclamar os seus dereitos e a decir e a reclamar que nós poñamos o noso gran de area para que a empresa non se aproveite delas, porque esa empresa está licitada e está prestando un servizo público. E como administración temos moito que decir, porque as condicións laborais ao final son lombos de mulleres que non dan máis de sí. Falta persoal, non se cobran baixas, non se poden prestar máis horas e así é imposible responder ás necesidades. Nós temos claro que hai unha estrategia galega de desmantelar o SAF, un servizo que foi a xoia da coroa en atención á dependencia e que imos a maior número de usuarias e que isto está a punto de facer crack. E está sendo relegado por unhas prestacións insultantes por cuidados na contorna familiar. A Xunta véndenos que por 400 euros deixemos os nosos traballos para cuidar das persoas que queremos e necesitan cuidados, porque como non poden ser atendidas no SAF e hai esas listas de espera, precarizamos non só as traballadoras, sino que lles decimos a xente que vai cuidar que se quede na casa para cuidar e que cobren menos que a risga. Este é o modelo que se defende na Xunta de Galiza do Partido Popular. Este é o modelo que temos que aturar. Emprazámoslle, porque se centran moito tamén no goberno do Estado e aquí se pide instar ao goberno e á Xunta, porque é verdade que o goberno español recolle o diñeiro a dependencia e non dá todo ás comunidades, ir á web do Congreso e buscar calquer deputado ou deputada do Partido Popular galego que reclamase máis diñeiro para a dependencia para Galiza, porque non se vai a topar a ningún. Foi o Bloque Nacionalista Galego o con que conseguiu unha suba en 3 anos do 138% en dependencia do goberno español a través dun acordo. Un só deputado. Imaginen cando teñamos grupo parlamentar. Aí sí que a P9 vai ser galega sen peaxes, témolo claro. Mentras, ali están a xogar ao dime e direte. E outra cousa lles vou decir. Vayan os orzamentos da Xunta de Galiza que están aprobados no DOGA e comprobarán como o diñeiro que dá a Xunta de Galiza pírrico a todos os concellos deste país xa é maioritariamente a aportación que dá o goberno español. E vostedes tardan 9 meses en reunirse coa FEGAM e traen aquí unha moción que defendemos todos e todas, pero que vos sodes parte do problema. Oxe, hai unha empresa que é un problema no concello de Narón. Están as traballadoras exhaustas e reclamando os seus dereitos e todas as administracións se teñen que implicar, porque senón aquí non vale de nada. E por iso hai que estar na rúa, mobilizarse, apoiar e claro que sí, defender esta moción neste caso porque se fala de instar a Xunta e ao goberno español a que suban ese financiamento e a que se atendan e se efectivicen os acordos de calidade, mas tamén teñan claro que se non o facemos entre todos e todas, se non empezamos a exixir ás empresas que só buscan beneficio, os cuidados seguirán precarizados e nos afectan a todos e todas. Intervención, María. Grazas, alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Bueno, vamos a recoller sempre calquera achega que mellore un servicio esencial como é o do SAF, un servicio que ten que ser de calidade, non solamente para quen recibe o cuidado, maiores e novos dependentes, senón tamén para as persoas que o prestan. Especialmente para min de sensibilidade por ser un colectivo feminino na súa maioría, e con moita casuística de baixas laborales, un traballo moi físico que xenera moitas dificultades a veces. É unha boa nova ese incremento de orzamentos que di a Xunta que vai a facer, porque quero lembrar que non son Narón ten dificultades para dar cobertura, senón que hai moitos concellos de Galicia afogados por dar cobertura a ese servicio e moitos deles concellos moito máis pequeniños
que Narón. Dito isto, e vamos a apoiar esta moción, creo que é xusto e que convén aclarar algunhas das cousas que así que xa o aclarei na comisión, pero aproveito para facelo aquí de forma pública tamén, deses puntos da moción que facía o PP, con respecto aos ratios que queríades que se axustaran. O recurso humano das cuidadoras non se axusta por ratio de usuario, senón dá cobertura a horas. Por qué? Porque hai usuarios que teñen máis horas concedidas que outros. Sen embargo, sí que as coordinadoras se organizan por ratios. No noso caso, temos 3 coordinadoras e unha xefa de coordinadora. Estamos moi por encima do exixido pola normativa. Nos piden unha de cada 100 e nos estamos casi duplicando. Eso por un lado. Despois, por outro lado, falabades dos tempos de traslado. Esta é un punto de discrepancia que en innumerables ocasións se levou a Inspección de Traballo, incluso a tribunais, en outros concellos. É un punto de conflicto, lóxicamente. Que nos din as sentencias ou as órdenes de inspección que se ten que usar unha ferramenta obxectiva. A día de hoxe, a que se entende, ou a que a maioría de concellos está empregando e que entende como menos mala é o Google Maps. Estamos dispostos a escoitar ferramentas que sexan mellores, pero a día de hoxe é a que se está empregando. Despois falabades do seguimento, facíades a proposta dun seguimento de avaliación trimestral, cada 3 meses. A Xunta, por normativa, pide avaliación bimestral, cada 2 meses, e así se está facendo. Fanse visitas cada 2 meses a domicilio, se fai un seguimento, emítese un informe, e, tamén eso fai un feedback para se hai que actualizar algún dos proxectos de traballo con cada usuario, pois levase a cabo, que para eso son as visitas. Despois falabades de indicadores claros de calidade. A empresa que está neste momento, Eulen, emprega o modelo FQM, que é da Fundación Europea de Xestión de Calidade, ten 2 acreditacións ISO, que a obriga a empregar un control mensual que evalúa 44 indicadores de calidade. Hai algún número de altas, visitas por coordinadores a persoas usuarias no mes, 44. E iso é unha obriga por normativa desos acreditacións. Respecto á estabilización laboral do persoal auxiliar, claro, o desexable sería poder dar cobertura e estabilizar máis, non cabe dúbida. Que se produciu unha ampliación a 37,5 horas a espera do acordo do goberno do axuste horario a 5 das traballadoras que estaban prestando horas adicionais. Isto foi unha cousa que se tratou con o comité de empresa, foi unha suxestión realizada polo comité e así se fixo, e hai un conflicto para a ampliación horaria que debe axustarse á demanda do servicio. Que pasa con isto? Os rangos de maior demanda de servicios normalmente se concentran en horas concretas, non? Pois levantar, acostar, hai momentos que teñen que ser en rangos moi concretos e hai unha dificultade para encontrar persoal. Hai determinadas situacións de precariedade laboral que considero que pasan por un convenio, por unha mellora do convenio. Aquí vai estar o Concello, quedo a disposición do SAF, falei con elas o saben, pero hai cousas que non só dependen de nós. Vamos a estar aí para a mellora. Por exemplo, sacaba a señora Ledo o 0,26 que está contemplado na licitación para a kilometraxe. Nos contemplamos, lo vamos por riba do establecido. Hai unha discrepancia coa empresa que se tratou na anterior reunión na que vostede estaba e, haberá que volver a incidir sobre eso e a insistir en eso. Non hai ningún problema con eso, precisamente por eso está dotado. Sobre as necesidades formativas que tamén salían na última reunión co Comité de Riscos, parecía que había unha boa actitude da empresa, se brindou en algún dos casos nos que, había problemas para manexar determinadas situacións, non precisamente de persoas maiores,
nas que as cuidadoras tiñan dificultades no manexo, e aí o acordo foi que sí que se brindaban a formar a persoas cuidadoras para acudir a ese domicilio. E a partir de aquí eu creo que, bueno, estamos de acordo en que calquera achega, calquera suxestión que veña para mellorar o servicio, vámolas escoitar e intentar materializar. Pero lembrar, como aquí se dixo, que é un traballo non só da administración local, sino de distintas administracións que son as responsables dos retrasos nas valoracións e unha precaria dotación orzamentaria. Grazas, nada máis. ¿Alguna outra intervención? Germán. Sí. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, referente a esta moción, a verdade é que sempre vamos a politizar un pouco o tema e sempre falamos de orzamentos, pero creo que os orzamentos están bons e son necesarios, pero creo que temos que facer unha estrategia clara e para poder plantexar a outras administracións o que se necesita. E creo que neso no próximo pleno nos traeremos un tema do orzamento para este servicio. Porque sí que somos conscientes de que hai outras administracións que posiblemente non estén aportando todo o que realmente se necesita. Pero sí é certo que hai moitas cousas que dependen do servicio, do traballo que hai que facer aquí diariamente desde o Concello e desde o control que se debe facer a esa empresa que está dando o servicio. Lóxicamente, iso debe ser principal. Por iso, sacamos esta serie de conclusións que consideramos que son necesarias e que hai que facer un seguimento actualizado. Sobre a calidade elaborada pola empresa do informe de calidade, nós solicitamos a zona dunha copia para conocer eses informes realmente, se hai un seguimento, se cumplen o que se lles requiere nese informe e, bueno, pues estamos á espera, nos gustaría telo porque creíamos que podíamos ter para este pleno, como se falou na comisión. E a realidade é que ainda non temos. E espero, ademais, que o próximo día 2, que está previsto unha xuntaza onde estiamos todos os grupos representados, que se avance nese sentido. E creo que non podemos seguir mirando para outro lado, non podemos seguir botando a culpa aos orzamentos, non podemos seguir botando a culpa a outras administracións cando nós temos moito que facer aquí. Temos que dar o primeiro paso. E, a verdade, este é un tema de humanidade, non é un tema de orzamento exclusivamente. O que non podemos ter a xente maior e persoas que viven soas prácticamente abandonadas, sin preocuparse, e as traballadoras que están na situación que están. Creo que co coste que está recibindo, co precio que está recibindo ahora a empresa, creo que se pode mellorar. E creo que se debería de traballar nesa dirección. Non sei hasta que punto, desde o propio Concello, se fai un seguimento puntual á empresa e o que a empresa está facendo nese servicio, porque, según temos entendido, desde o comité, pois non parece que as cousas sean así, como se dice desde o goberno de Narón. Por lo tanto, nós temos claro que nós levamos 6 anos insistindo neste tema da lei de dependencia e da axuda no fogar, porque sabemos que hai moitas dificultades. Estivemos en un impasse cando se veu esta empresa nova, porque todos falábades de que as perspectivas que eran millores e que iba a funcionar. A realidade creo que está sendo outra. E, polo tanto, a partir de agora temos que, non sei se desde o goberno están dispostos a, unha vez por todas, implicarse de verdade, e traballar na dirección que creo que todos as poñemos desde estas bancadas. E se é así, chegaremos a unha solución de inicio do servicio. E a parte económica falaremos no próximo pleno, porque creo que son temas moi distintos. O que pasa é que aquí queremos sempre mezclar e disparar a outras administracións. Terán culpa, sí, pero no que hoxe se presenta nesta moción é un tema de empresa, de Concello e das traballadoras e do servicio que se presta. E, lóxicamente, aí é onde hai que chegar a acordos e darlle a vida que se necesita para que o servicio funcione. E, por a nosa parte, agradecer
que se vota a favor e, de verdade, señora alcaldesa, lle insisto, pero yo vou a repetir. Espero que esta moción que hoxe se vai aprobar aquí, que entendo que por maioría, pois que por unanimidade, mellor dito, que non deixe guardada nun caixón e que se esquenza aí como outras moitas que aprobamos aquí neste pleno, porque creo que aquí estamos falando de temas de humanidade. Iso é o que nós consideramos e vamos a seguir en esa línea. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Sí, moitas grazas. Bueno, non por en este caso reiterarme moito máis, hai prevista unha reunión, creo que o vindeiro día 2 de xullo, no que teremos a oportunidade de que participe neste caso os representantes das traballadoras. Eu vou agardar esa reunión, porque visto que traslada neste caso o goberno difere bastante polos rostros e polos xestos que están dicindo os representantes dos traballadores, entonces vamos a agardar esa reunión, a ver efectivamente que sae desa reunión, pero sempre coa premisa de que hai marxe para mellorar. Eu estou convencido diso, hai marxe presupuestaria orzamentaria precisamente como fixe mención antes, é un tema non só de empresa, como se quere plantexar, non é un tema tampouco alleo de convenio colectivo, é un tema precisamente onde o Concello ten que vixiar, digamos, que se cumpla ese prego, neste caso de contratación e de licitación, e que neste caso, pois tamén, escoitar e atender precisamente esas queixas que están facendo os representantes dos traballadores, que son as que están no día a día. E a verdade é que non creo que teñan ningún ánimo distinto que o que perseguir que, digamos, facer un traballo nas mellores condicións é precisamente que repercuta, neste caso, como ben dixo o voceiro do Partido Popular, na humanidade, neste caso, das persoas. Moitas gracias. Olaya. Sí, imos falar de todo un pouco, pero eso estamos neste pleno municipal, porque nesta moción non só se trata dese tema, sino atacar a todas as frontes para solucionar un problema. Por unha parte, está o incumprimento da lei de dependencia que se aprobou no Parlamento Galego por unanimidade, na que, se non se solventa, flaco favor estamos facendo e imos ter sempre un problema, neste caso, co Servizo de Axuda no Fogar. E a respecto, xa do caso concreto de Narón, é verdade que haberá unhas ferramentas obxectivas, pero non se están a cumplir. Entonces, miremos o que está en papel e co que se está a facer na práctica, porque o da kilometraxe Google Maps aplica as traballadoras do SAF, pero non o está a aplicar a empresa. Non está a aplicar a empresa, nin nas horas que traballan, nin na kilometraxe que están facendo. Entonces, temos un problema que persoas que chegan exaustas cada mes do seu traballo teñen que pelexar por ver que a súa nómina se axuste ao traballo que fixeron. Entonces, está habendo un problema. De nada valen ferramentas obxectivas se realmente non se están a cumplir. Entonces, haberá que reclamar iso, haberá que atender o convenio, mellorar convenios sempre. Os convenios están para mellorar e loitar por eles. Pero entonces a empresa que contrate a xente a xornada completa, que é o que está facendo o persoal? Al final, o persoal está cubrindo xornadas completas, pero está cotizando por outro tipo de xornadas que logo, o día que se vayan ao paro, cobras menos, que logo, o día que teñas unha pensión, cobras menos, e curiosamente sempre pasa nos traballos feminizados, os que exercemos as mulleres, que son os dos cuidados. Entonces, temos que avanzar niso. Sancione o Concello, sancionemos a empresa que non está cumprindo co Servizo de Axuda no Fogar, coas persoas traballadoras e, por tanto, tamén coas persoas usuarias. Sancionemos, nós temos ferramentas para facer iso. Pois porque se non o facemos, a culpa non vai ser de Eulen, a culpa vai ser do Concello de Narón. Entón, collamos as ferramentas, vexamos no que se cumpre e no que non, e loitemos por iso. Porque, se non, o problema non é de Eulen, o problema é do Concello de Narón. Alguna outra intervención? María. Volvo ao inicio. Evidentemente é mellorable, por eso imos votar a favor desta moción. Volvo a repetir que calquera achega que poidamos incorporar ao servicio para que este sexa de calidade para quen o presta, para quen o recibe, sempre vai ser benvida. Pero o que non vou a deixar que quede aquí en ningún momento, señor Ulla, é que se cuestiona o que din as traballadoras. As traballadoras son escoitadas. Outra cousa que sexa viable a veces dar resposta coa rapidez que quixéramos a esas demandas e que todo este na nosa man, pero que ninguén cuestiona
que as situacións que plantexan, que viven esas coidadoras sexan así, eso non se cuestiona en ningún momento. Quero deixalo moi claro. Eu estou aquí sempre para escoitar calquera situación que me queiran plantexar. Ninguén cuestiona que o que plantexan este ocurrindo. Por iso, tuvemos unha reunión fai pouco, vamos a ter outra para intentar estudiar e valorar que cousas podemos facer para que eso mellore. Nada máis, grazas. Para pechar un minuto. Gracias, sí, vai ser menos de un minuto, señora alcaldesa, porque creo que estamos todos nunha línea que parece, ou entendemos, que vamos ir na boa dirección. Eu diría, por os usuarios, as traballadoras e traballadores, vamos a buscar solucións. Temos que estar todos? Pois, por suposto que sí, porque somos conscientes que non é un servicio fácil de xestionar, pero necesita implicación, necesita dedicación e tempo. Espero e desexo, de verdade, que desta vez sea a verdadeira, e que a partir do día 2 poidamos ter acordos importantes para que o servicio, tanto para os usuarios como para as traballadoras, estea nas mellores condicións posibles. E seguiremos aí, e seguiremos nosa línea e non afluxaremos. E como dixen, no próximo pleno traeremos tamén unha moción para o tema do diñeiro, dos orzamentos, porque somos conscientes que hai outras administracións que teñen que aportar máis. E, polo tanto, se aquí facemos un bon exercicio de xestión, estou convencido que as outras administracións van ter a obriga de aportar ese diñeiro. Nada máis e moitas gracias. Solo unha cousa, a verdade que non iba a intervir porque creo que en este caso por parte do Goberno María explicou correctamente, pero de verdade que rechina escoitar esa parte última que di, é dicir, a día de hoxe, aínda onte pola noite, estiven falando cun representante, en este caso da FEGAN, como están esas negociacións, é dicir, a FEGAN, que para o que non sepamos son a agrupación que representa en este caso todos os concellos galegos, está tratando de mediar coa Xunta de Galicia para que se faga unha aportación maior, é dicir, de 12 euros hora se pide 17. Sabe canto é o precio de licitación deste concello? 21,06. É dicir, entón, o que se está a tratar, eso xa existe. Entón, se vostede que pon en esa moción o que incluiu, o que acepta ese pago por parte da Xunta de Galicia, créame que de verdade que estamos encantadas de recibir esa aportación a maiores, que sigue sendo deficitaria para este concello, porque o precio hora do que aporta o concello ainda é maior. Entón, de verdade que, e aparte ainda se está dudando de se vai a ser con carácter, en este caso, dende 1 de xaneiro, se non, é dicir, por favor, clarifiquen, e se vostede ten man, en este caso, en esa, a donde non chego o presidente da FEGAN, se chega vostede co conselleiro, por Dios, que nos dé esa resposta que benvida será. E por non entrar, e agradezco en este caso o traballo e o esforzo que fan as traballadoras, e é algo que se ten que tratar, e o dixen máis veces, globalmente, é dicir, sí que hai a nivel técnico deste concello responsables deste contrato que están mirando que se cumplan punto por punto o que aí se di, que todo é mellorable e que logo hai cousas que quedan un pouco no aire, que non quedan claras no sentido de que non hai un convenio que veña a mellorar. Eu paso porque unha das solucións a mellorar este servicio é que exista un convenio colectivo que se teñan en conta distintas demandas que teñen as traballadoras, porque a día de hoxe non existe. Entón, como concello, aínda que ti teñas nos teus pregos postas unha serie de cousas, se en ese convenio non se reflexa, pois non o podes aplicar. Entón, e creo que todos os que estades aí sabedes e non lle des a cabeza como é esta situación. Entón, que tratamos de mellorala, sí, que existe un diálogo coas traballadoras, sí, que dende o parte do Concello se está vigilando e se teñen reunións periódicas coa empresa para ver que se mellore, sí. Claro, pero non podemos e non temos en este caso unha varita máxica dentro do Concello para mellorar determinadas cousas que non se contemplan ni siquiera un convenio colectivo, que eu creo que viría a mellorar moita situación dentro de que é un traballo que a verdade que a asignación salarial pois tamén é pequena e que nós como Concello sí que se fai ese esforzo, porque que se mire en que Concello se paga 21,06 hora. É dicir, entón, por parte do Concello existe. Como se materializa e iso lle chega ás traballadoras? Non depende do Concello de Narón. Pasa moito por un convenio colectivo e que agradecería aos que estades aquí, que teñes capacidade para facelo, que se senten a negociar e que se chegue a un convenio digno para que as traballadoras poidan tirar del e facer uso del e decir, no, o convenio pon isto, hai que cumplilo. E así os concellos poderíamos ter máis ferramentas para poder demandar esas cousas en concreto. E entón, de verdade, que agradezco o servicio que fan,
os esforzos que se fan, como se chega a determinadas vivendas, e creo que pasa porque todos sexamos conscientes de cal é a realidade, e botar balóns fora e botar simplemente a culpa a un concello que ten, en este caso, pois parte de cousas que hai que mellorar, pero non a solución de todo o problema. E eu dixe moitas veces, teñen que se sentar distintas entidades, distintas organizacións, distintos organismos para poñerlle unha solución a isto, porque, como ben decía en este caso, e o Concello de Narón encantado de sentarse, sei que lle dá a cabeza, encantados de sentarse e aportar o que poidamos, e de feito aí está para ver ese traballo e ese esforzo económico que se fai, pero que non se materializa nos resultados das traballadoras polo que estiven enunciando. Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é o número 16, moción do Grupo Municipal do BNG solicitando o mantemento de persoal no PAC de Narón nos meses de xullo e agosto. Visto o texto da moción a que se propón non reducir o persoal médico en Narón nos meses de xullo e agosto, comprometéndose a reducir a lista de espera en psicología clínica e que o servicio de radiología este aberto en quenda de mañá e de tarde. Reforzar a contratación de persoal en todas as categorías no PAC de Narón, garantindo as sustitucións por vacacións ou baixas, e poñer fin á precariedade laboral dos Sergas, axudando a que o personal non emigre ou se vaya a sanidade privada polas mellores condicións laborais ofrecidas. 3. A posta en marcha inmediata dun plan de choque para o reforzamento da atención primaria en Narón e no conxunto de Galicia. Neste caso, o dictame é favorable, con 8 votos, Terra Galega, BNG, PSG, PSOE, 3 abstencións do Partido Popular na Comisión de Desenvolvemento Social do día 19. Algúa intervención? Hola. Ben, noticia sacada onte dun diario. A Xunta se advirte que durante o verán haberá peches de centros de saúde e reducción de persoal nos PACs. Esta noticia, que podería ir antonte ou hai unha semana, porque sempre hai noticias negativas al respecto da sanidade pública deste país, só houbo que ir onte para ver a moción que traemos hoxe. Non é lóxico que no PAC de Narón, en verán, se cheguen, como xa denunciaron as traballadoras e traballadores do centro de saúde, a esperar en verán hasta 3 horas para ser atendidos, que haxa colas de ata 70 persoas para ser atendidas na ventaniña da administración. A Xunta de Galiza non ten un plan para garantir a asistencia sanitaria no verán. A Xunta de Galiza o que ten é un plan onde deciden a quen atenden e a quen non atenden. Un plan que non atenden a todo o mundo, senón a quen escollen. E isto, repetimos, é gravísimo. Profesionais que xa fan o seu cupo van ás gardas dos puntos de atención continuada, como de Narón, e logo o día seguinte libran, claro. E deixan desatendido o espazo e o centro de saúde ou consultorio no que traballan. Entonces, que fan? Fan que profesionais dun centro desprácense a outros lugares, mentras deixen desatendido o noso. No caso do PAC, no punto de atención continuada de Narón, concello de 40.000 habitantes e que, por certo, atenden a persoas de outros concellos, como de Valdeviño, acontece isto. E agora hai persoas que, polos seus dereitos, se van de vacacións e non se cubren ese persoal nos PACs. E non queremos volver a ver ata 100 chamadas sen devolver do centro de saúde, porque non se pode atender. E xa que somos a octava poboación, como xa dixen, cidade, que nos gusta decir, para iso temos que ter servizos públicos, para poder facer como corresponde. O do centro de saúde de Narón ten moita historia. Cando se falou de facer un novo centro de saúde, no Bloque Nacionalista Galego defendíamos, e o tempo creo que nos está a dar a razón, de o que houbera dous, que se mantivera o vello centro de saúde que agora é do Concello e se está caendo, porque non se está facendo nada nel, e que se fixeron en Xuvia que valera para cubrir as parroquias e esa zona de Narón. Decidiuse que non, que se iba a desfacer dese centro de saúde, que está aí medio en ruína, o carón deste concello, e que se montara este. Estivemos anos, pero anos, esperando a unha obra que é verdad que cada vez que había unha selección se viña a poñer unha pedra, iba o alcalde nun momento, a alcaldesa noutro momento, co concelleiro de Sanidade de turno a decir que iba a haber centro de saúde. Fomos no BNG a recoller sinaturas, moitísimas.
Fomos no BNG a reclamar que se iniciasen esas obras como se debía. Finalmente se conseguiu. Chegou nunha inauguración a bombo e prato. É verdade que os do Bloque Nacionalista Galego non fomos a esa inauguración, pero sí estábamos en fronte cunha pancarta para pedir esa residencia de maiores pública que tamén se nos nega a 8ª poboación deste país. E agora temos que volver á rúa e aquí as institucións onde se fala de política, señor Germán Castrillón, porque a política ben entendida, como ser políticos sociais que somos, son para beneficiar e para crear benestar na sociedade. Por iso se fai política e por iso hai que falar de política, o mellor en tempos, como dice Feijóo agora, que non podemos ao parecer decir a palabra ditadura, en tempos predemocráticos, había un señor que decía que non lle gustaba falar de política. Chega a gustar e válgame Dios onde estábamos. Pero bueno, vamos a falar de política. Por favor, non escollamos a que persoas atenden ou non. Creo que Narón somos un pobo digno e que temos que ter cubertas as necesidades nun dereito de calquer cidadán que é a sanidade pública. É un dereito universal. Por favor, votemos por unanimidade esta moción e manteñamos o persoal que xa en si é deficitario. Faltan médicos, faltan médicos e médicas, faltan persoal de enfermería e falta PSXs. Pois agora en verán, polo menos, manteñamos con esa falta de persoal que xa se está a dar e o colapso que xa en inverno, que non se colapse aínda máis en verán. Reclamemos, vayamos á rúa para que se manteñan e se garantan eses servizos. Grazas. ¿Algunha outra intervención? Jorge. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que nos sumamos á moción que plantexa o BNG. A verdade é que as eivas que manifesta a voceira do BNG no noso Concello, como ben di, que somos a octava cidade de Galicia, son continuas, xa non só precisamente a sustitución precisamente no tema das vacacións, senón xa é un tema estrutural e problemática precisamente no número, neste caso de facultativos, en concreto tamén como fai referencia precisamente a psicoloxía ou como pode facer referencia tamén a traumatoloxía, radioloxía, perdón. E tamén traer a colación precisamente esas mocións que o Partido Socialista presentou xa en distintos anos e que a día de hoxe ainda siguen sin cumprirse, como é precisamente tamén o tema do servizo de ambulancias. Moitas gracias. ¿Algo outra intervención? Ramos. Bueno, bons días, gracias, señora alcaldesa. Bueno, estamos de acordo coas peticións que se fan por parte do Bloque Nacionalista Galego, pero me gustaría explicar que isto é un mal que procede de hai moitos anos. É dicir, a mala planificación por parte do Servicio Galego de Saúde non é unha cousa de hai semana pasada nin de hai un mes. Isto ven de anos de moi atrás. A día de hoxe hai unhas 100 plazas en Galicia sin cubrir, vacantes. É dicir, alrededor de 120.000 persoas non teñen médico asignado. Concretamente, no Concello de onde eu traballo, no Centro de Saúde onde eu traballo, existen 7 vacantes sin cubrir. Isto significa máis ou menos 8.500 persoas que non teñen asignado médico. Que pasa con isto? Estas 8.500 persoas, cando van ao seu servicio de saúde, son atendidas por outros profesionais. E a maiores son atendidos por outros profesionais e non sempre polo mismo, co cual supón que as enfermedades crónicas destes pacientes están sin un seguimiento. Esta mala xestión ven de anos de moi atrás. A veces a Xunta achaca esta mala ou a falta de médicos a que o servicio da Administración Central non convoca plazas MIR. O ano pasado quedaron 42 plazas en Galicia sin cubrir de atención primaria porque os médicos non as pediron. É dicir, o Goberno Central convocou plazas e en Galicia quedaron 42 sin cubrir. O ano pasado. Isto significa que a Xunta de Galicia maltrata os médicos e profesionais de atención primaria. E estos prefieren perder un ano de formación e esperar o ano seguinte para coller unha plaza mira e coller unha especialidade. Isto sabe a Xunta de Galicia desde hai moitísimos anos e pasa que cada ano isto vai a peor. Que non se lle quere buscar solución? Non entendemos por qué. A única justificación que lle podemos ver é que queiran que se pagan seguros privados, tamén para atención primaria. En Madrid está moi de moda, moitas empresas xa incluso lo facilitan aos seus empleados. Eu creo que aquí en Galicia tamén queren facer algo similar, que a xente escape e se vai a facer un seguro privado para poder ter unha atención primaria de calidade. Non pode ser que a día de hoxe
no Concello de Narón existe a lista de espera de 15 días para a atención primaria. E isto vai a empeorar cara ás vacacións. Os profesionais tamén temos dereito a coller vacacións. É máis, nin siquiera se nos deixa coller as vacacións cando nosotros queremos. Temos que sortear cando queremos salir de vacacións. Isto hai uns anos, cando eu empecé na medicina, isto non se daba. Eu collía vacacións cando eu quería, me poñían un médico sustituto ou médica e non había ningún problema. Isto cada ano empeora, pero moitísimo. Entonces, isto non é dar sanidade pública, nin é sanidade de calidade. Nada máis pola miña parte. Algo outra intervención? Gonzalo. Buenas tardes de nuevo. Mire, le vamos a contestar porque, como usted nos nombra media docena de veces, pues por alusiones, por educación, por respeto al tiempo que nos ha dedicado, vamos a poner algunas cosas en claro. Primero, vemos esta moción incompleta, floja, populista, demagoga y llena de bulos. Usted dice en la moción que desde Feijóo hay recortes debilitando la asistencia pública, favoreciendo la privada. ¡Qué casualidad! El que pueda ser el posible próximo presidente del gobierno es el que empezó los recortes. Mire, yo como usuario del Sergas le voy a decir que se equivoca. Eso viene de antes de que Fraga fuera presidente, pero mucho antes. Pero, ¿por qué pone la barrera en Feijóo? Pues muy sencillo, porque entre el presidente Fraga y el presidente Feijóo tenemos el presidente Emilio Pérez Touriño, 2005-2009, en el cual ustedes formaban parte de ese gobierno y lo hicieron tan bien en sanidad, tan perfecto, que el pueblo gallego no les volvió a dar la oportunidad de gobernar. En el 2009, tras 4 años de prueba del pueblo, vuelve a gobernar el Partido Popular y el gasto en sanidad se aumenta en un 45%, 1.676 millones de euros. Durante los 4 años que gobernaron ustedes, el gasto en conciertos con la sanidad privada aumentó un 45%. Ustedes sí que son buenos amigos de la sanidad privada. Y desde el PP se ha conseguido bajar desde el 45% al 6%. Es más, en la pasada legislatura se votó en el Parlamento de Galicia una proposición no de ley para limitar el gasto en conciertos privados al 6%, para que no volviera a pasar lo del 45%, como lo tenían ustedes. ¿Y sabe lo que votó su partido? No. En la misma frase habla de recortes. Mire, voy a recordar unas palabras dichas hace aproximadamente un mes por la señora Belarra. Supongo que sabrá de quién le hablo. Secretaria de Podemos, exministra de Derechos Sociales, secretaria del Estado, Agenda 2030, etcétera, etcétera, etcétera. Y socia suya en el gobierno de la nación. Los acusa a su gobierno de recortes y dice que lo que vamos de año han recortado el gobierno 10.500 millones de euros, 3.500 millones en las comunidades autonómicas y 1.300 millones en sanidad. Un dinero que tendría que venir a reforzar nuestros servicios públicos. Y esto no lo digo yo, lo dice la señora Belarra, que me parece en este caso una persona bien informada. Y ustedes nos vienen dando lecciones de que el PP hace recortes. Mire, demagogia. Es más, le digo una cosa, usted nos quiere hacer creer que de los 1.300 millones de recortes son para toda España. Oiga, no comulgamos con piedras de molino. Dígame también que se le va a recortar a Cataluña y al País Vasco con esos 1.300. Pues vaya que lo dudo mucho. Visto los últimos acontecimientos, tenemos muchas dudas que Puigdemont, el jefe de su gobierno progresista, se lo permita. Hablando de Puigdemont, su jefe, pues es el que manda. Y no es ningún mindungui, que tiene falta de médicos en Cataluña y se le ocurre decir que la última promoción de médicos se va toda a Cataluña y nos deja sin refuerzos a toda España. Por favor, Puigdemont, no me escuches, por favor. Dicen que no hay ningún plan. ¿Acaso ustedes tienen algún plan? ¿Acaso su ministra de Sanidad, Mónica García, que tiene los médicos en la calle de huelga, tiene alguno? Permítame que le diga otra cosa. Los médicos de prisiones
dependen del Ministerio del Interior. Mire, en Alhama y Teixeiro hay tantas plazas sin cubrir que tienen que pedir ayuda al Sergas. Quien está dando el servicio de medicina en las cárceles es el Sergas, en vez de darle al Ministerio del Interior. ¿Y quién depende del servicio médico del aeropuerto de Santiago? De AENA. Del Ministerio de Transportes. AENA tampoco da cubierta las plazas de médicos. ¿Y qué me dice de Melilla? Que depende de Inguesa, Instituto Nacional de Gestión Sanitaria, que inauguraron un hospital, el UME, y no había médicos en plantilla. Dice la subdirectora de Inguesa, no lo digo yo, lo dice la subdirectora. Era como un decorado de cine para hacerse la foto. Fuera del decorado solo había andamios. Van a trasladar médicos de otros hospitales, como suele decir, vestir un santo desvistiendo otro. Este lunes se presentó el plan de verano para garantizar a los profesionales sanitarios sus vacaciones y garantizar la asistencia a la población que, aparte de importantes investimentos orçanatarios, bueno, en toda España hay un déficit de profesionales, problema por el cual se urgió al Ministerio de Sanidad a tomar medidas como la recientemente aprobada vuelta a la presencialidad de elección de plazas MIR, con lo cual este año se cubrirán todas las plazas ofertadas en medicina de familia y pediatría y el aumento máximo de la edad de retiro a los 72 años. ¿Y quién votó en contra? Ustedes. No. También se ofertaron plazas de difícil cobertura por concurso de médicos, sin necesidad de oposición, porque hay dificultad para encontrar médicos para ciertos lugares. ¿Que votaron? No. De lo que usted está hablando es un problema global del Estado español. Ustedes pretenden hacerlo local y quieren derivar las responsabilidades sobre la entidad equivocada. ¿Por qué no le piden a su gobierno que no recorte la sanidad en 1.300 millones de euros? Pidan a su gobierno que se formen más médicos. Pidan a su gobierno los mecanismos necesarios, tanto en investigación como el de salarios, para que los médicos jóvenes no emigren en busca de un futuro mejor. Porque a este país están llegando médicos de otros países en dificultad por lo mismo. Porque un médico en el paraíso de Venezuela cobra 100 euros al mes y viene para aquí, vamos, a remos. Parece que ustedes no son conscientes de la difícil situación de encontrar médicos para cubrir las plazas. Pero a pesar de ello, la Xunta va a garantizar. Pero veo que ustedes siguen teniendo la estrategia de ir a rebufo de lo que está planificado hacer. Moraleja, primero votar non y después pedir responsabilidades. Votar algo que ya está resuelto es que nos parece absurdo. ¿Alguna otra intervención? Jorge. É verdade, Bueno, sí, pues, no, é que... Hola. Veña. Vale, veña. Non, eu vou ser breve. Sí, pero espera. Falo... A ver, que teño un pouco de lío. Claro, sí, falo. Nada, ben, bueno, que unha competencia total que teñen as comunidades autónomas, que a sanidade e que quen goberna a Xunta de Galiza e que ten esa competencia sexen capaz de falar do problema que temos, non é grave. É gravísimo. E logo veñen e falan de humanidade. Miren, vamos falar de humanidade e sanidade pública galega dos meses de verán. Vilagarcía de Arousa ten un hospital comarcal cunha ambulancia medicalizada en inverno. En verán, esa ambulancia medicalizada desaparece. Se hai unha urxencia en Vilagarcía de Arousa e arredores non existe, porque vai a Sanxenxo, ao PAC de Portonovo, que coñezo, porque a miña familia política é de Noalla, unha aldea de Sanxenxo. Pero lle vou dicir unha cousa. Para ser atendido en Sanxenxo en inverno, ustedes chaman, porque a min me pasou, sabe usted que teño 3 fillos,
E me están atendendo e me dicen, pode vir porque non temos ambulancia. Ten usted coche, agora que o seu fillo está ben. Pode chegarse hasta Pontevedra. Porque en inverno non hai ambulancia. Ni medicalizada, ni non medicalizada. Non paga. E sabe que pasou o verán pasado en Vila García de Arousa? Que unha persoa de 36 anos deulle un infarto e non foi atendido porque non chegou a unha ambulancia a tempo. E máis, hai un helicóptero en Compostela que podería atender a esa persoa, pero solo funciona 12 horas ao día. Eso está acontecendo na sanidade pública galega infrafinanciada polo Partido Popular. O demais é facer ruido. Esos son moi especialistas, porque a ultradereita e a dereita deste país xa non sabemos onde está, o que lles gusta é remexe que algo queda. Remexa que algo queda. Pero aquí, usted que lle encanta falar de humanidade, vaya os datos. Eu non digo que a persoa de Vila García de Arousa, que lle deu ese infarto, igual sobrevivise, pero que non tuvo oportunidade os médicos e as médicas, nin esa persoa a ser atendida en condicións dignas para saber se se salvaba, sí que o afirmo, Sí que o afirmo, igual que o afirman a xente que se mobilizou despois. Eso é que vostedes escollen a quen cuidar e a quen non. Eso que pasa na sanidade pública deste país. E sí, o Bloque Nacionalista Galego defende con orgullo que os MIR non poden cubrir baixas de médicos porque aínda non son médicos e necesitamos que nos atendan con toda a profesionalidade. Pero dígolle unha cousa, porque eu coñezo moitos médicos e médicas. E dinlle que aparte de estar saturados, que a xente, non é que falten médicos, é que neste país a xente marcha polas condicións precarias de contratación da sanidade pública. Porque hai persoas que levan 10 anos traballando no mesmo hospital, tendo unha especialidade e non teñen un contrato fixo. É que a ETT máis grande deste país chámase Sergas. Chámase Sergas. Falen de humanidade. Que nos atenden todos e todas. Xa non vou falar dos 400 millóns de euros levados por detrás nun hospital xeral en Vigo que iba a ser público cando o nacionalismo gobernaba neste país e que vostedes privatizaron e que agora teñen que ser atendidos en condicións precarias e como persoas da comarca de Vigo van a Ourense de madrugada para recibir tratamentos de cancro porque en Vigo non teñen capacidade. Vayan e díganlle a esa xente que a culpa é de gobernos bolivarianos, cando vostedes teñen a competencia total. Eu podo aquí poñerme a contar moitísimos datos, porque Monse Prado, efectivamente, é a millor deputada que coñece a situación da sanidade pública e que a defende día hoxe, día mañá. Por certo, veu a esta comarca a falar de sanidade. Estaría ben que se achegase para escoitar todo o que ten que decir. A diputada do Bloque Nacionalista Galego, Monse Prado. E aquí temos un problema, que é o centro de saúde. Temos un problema que é un PAC que ten que atender a moitísima xente e que non hai recursos. E vimos agora en verán, aprobemos por unanimidade que o servizo deste punto de atención continuada, que repito, non só atenda a octava poboación deste país, sino tamén a outros concellos, sexa digno. Porque o merece calquera persoa. Votemos o que votemos, que lle digo unha cousa. Vostede fala, mire, se o fan ben ou mal, porque o pobo de Narón, elección tras elección, dille que non a súa maioría absoluta de maneira moi folgada, O Concello de Narón non tiña Xunta de Galicia ese goberno de maneira moi folgada, como toda a comarca de Ferrolterra. Así que fáganse mirar porque a xente, os vosos veciños e veciñas, non apoian esa opción. E por que en todas as cidades deste país xa non gobernaría tampouco o Partido Popular. Por certo, a cidade máis grande, Vigo, votou nas galegas, maioritariamente o partido máis votado é o Bloque Nacionalista Galego. E seguiremos, non se preocupen, porque nós confiamos no pobo. Nós somos máis, non somos nin máis nin menos. Somos veciños e veciñas que estamos neste país. E viremos, e gobernaremos a Xunta, e melloraremos toda esta estrafalariedade e estas mentiras que vostedes están dicindo. É cuestión de tempo. Xa vexo que están nerviosos porque tamén o saben. Pero iso é o Bloque Nacionalista Galego. E con orgullo seguiremos defendendo. E como teño outra réplica, se quere seguimos falando despois. Jorge. Grazas. Bueno, simplemente, pois, por anunciar un pouco o ruido, non? Que parece que moitas veces o ruido non fai ben. E o ben non fai ruido, pero sí que trasladar que se ora na aplicación collemos e pedimos unha cita, a primeira cita que temos é o 15 de xullo. Entón, sí, é o 15 de xullo. Por lo tanto,
Vamos a ceñirnos á realidade. Algunha outra intervención? Non, xa vexo que quere. Fale. Podo? Sí, claro. Bueno, non se altere, que la veo un pouco nerviosa. Veo que non me he explicado lo suficiente. Si quieres lo vuelvo a repetir, aunque no creo que haga falta, porque lo que haríamos sería alargar todo este proceso. Usted piensa una cosa y nosotros pensamos otra. Ni más ni menos. Si no me pongo ejemplos, pues le puedo poner miles de ejemplos de todo lo contrario. O sea que, si nos quedamos con el ejemplo ese, pues mire, claro que sí. Le puedo poner el ejemplo del carpintero, del fontanero, de todo. Señor Ramos, ya lo sabe. Este año no hay vacaciones. Para pechar, sí. Gonzalo, se puede apagar en este caso o micro, gracias. Ai, sí, apago. Que fácil parece actuar con condescendencia cando os que falamos somos mulleres. Eu en ningún momento, por exemplo, insultei, falei de outros gobernos, certas cousas. Non importa o tono, aquí hai que defender as cousas. E está ben que asintamos. Está ben que asintamos por todo o que está acontecendo. O resto, o de falar de alterar, histeria, eso é machismo. E hai moitos anos que as mulleres aprendimos que iso non o toleramos nin o aceptamos, así que espero que teñan as disculpas do que acaba vostede de decir. Moitas grazas e viva a sanidade pública galega! Non, xa non lle corresponde, non. A verdade que me sumo a esas palabras, en este caso, de Olaya, e que se produxeron en un anterior pleno sobre a miña persoa e esa necesidade de que as mulleres teñamos que estar tranquilas, non nerviosas, e iso, a verdade que, como di ela, sumome tamén as súas palabras. Que no anterior pleno, a verdade que ni siquiera o mencionei, pero a sensación que tiven foi exactamente a mesma. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor. Pasamos ao seguinte, que é número 17, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE reclamando para instar ao Goberno Municipal para que promova a implementación de cursos de linguaxe de signos en Narón. Visto o texto da moción a que se propón que o Concello de Narón promova a organización de cursos básicos de lingua de signos española dirixidos á cidadanía en colaboración con entidades e profesionais acreditados, que se contempla a posibilidade de realizar obradoiros específicos adaptados ao público infantil e juvenil, así como sesións para o persoal municipal e servicios públicos. 3. Que se difunda estas iniciativas nos canais oficiais do Concello para fomentar a participación e o compromiso social coa accesibilidade. Neste caso, visto o dictamen favorable por maioría, 6 votos a favor, de Terra Galega, BNG, PSG, PSOE, 5 abstencións, del Partido Popular, BNG e PSG, PSOE, 5 abstencións de Terra Galega. Na Comisión Informativa da Actividade Social, día 19, se propón ao pleno este dictamen. Algúa intervención? Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e todas. Hoxe gustaríame falarvos de algo que moitas veces pasa desapercibido, pero que unha vez que o descubres xa non podes mirar cara ao outro lado. Reunime cun grupo de veciños e veciñas de Narón, algúns destas persoas son xordas, outros familiares de nenos con dificultades auditivas. Contáronme como era o seu día a día. Ir ao centro de saúde e non entender o que lles din, asistir a un acto cultural sen poder seguir o que pasa, sentirse fora nas reunións escolares, nos comercios e nos espazos públicos. Non se queixaban, ni pedían nada extraordinario. Só pedían algo moi sinxelo, poder formar parte da vida en Narón en igualdade, como calquera outro veciño ou veciña. Emocionoume escoitar a unha nai dicir: o meu fillo non precisa compaixón, precisa ferramentas para que o mundo non lle dé as costas. E pensei: que podemos facernos desde aquí, desde este pleno? O mínimo, pero tamén o máis necesario, abrir portas, tender pontes, e iso comeza por entendernos. Por iso presentamos esta moción, para que o Concello de Narón organice cursos básicos de lingua de signos abertos a adultos, a nenos e nenas, e tamén, se posible, ao personal municipal. Non é unha petición grandilocuente, nin implica un gran gasto, só require vontade política e compromiso humano. Queremos un Narón no que a inclusión non sexa só unha palabra nos discursos, senón unha realidade nas rúas, nos colexios, nos centros culturais, nos corazóns. Un Narón máis xusto, máis humano, máis próximo. Espero sinceramente que esta moción reciba o apoio de todos os grupos, porque isto va máis alá das ideoloxías.
Isto vai de mirar os ollos dos nosos veciños e decirles que si os vemos, si os escoitamos e si camiñamos con vos. Moitas grazas. Algo outra intervención? Anés Olaya. Ben, nada, unha intervención moi bonita, verdade, a de Silvia, sumámonos, nos temos presentado mocións para colaborar coa Asociación de Persoas Xordas, algunhas foron aprobadas, outras non, pero creemos que é importante que para a inclusividade de todas e todos, que todos arrimemos o ombreiro, é verdade que nos centros de ensino xa se están dando linguaxe de signos en algúns casos, pero sí que é verdade que precisamos coñecer e que precisamos que todas as persoas sean atendidas en igualdade. Temos que camiñar a que en todas as administracións públicas haxa intérpretes e haxa persoas simplemente que se poidan comunicar e dicir o que lle acontece, xa sexa no médico, xa sexa nun rexistro ou xa sexa en outras na delegación da Xunta de Galicia ou a do Goberno na Coruña. Por iso o noso voto vai ser, como non, tamén favorable. Algo outra intervención, Vanessa? Gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas. Dende o noso grupo consideramos acertada esta proposta para promover a formación en lingua de signos no noso municipio. A lingua de signos é unha ferramenta fundamental para garantir a inclusión das persoas xordas e con dificultades auditivas e para avanzar cara a unha sociedade máis accesible, máis empática e igualitaria. A posta en marcha de cursos de iniciación, xa sexa a través do Servicio Municipal de Normalización Lingüística, das escolas culturais e mesmo dende a colaboración con a Asociación de Persoas Xordas de Ferrolterra, entidade especializada, pode abrir a porta a unha comunicación máis xusta e efectiva en espazos públicos, educativos e sociais. Por todo isto, apoiamos a moción e animamos a que se concrete un plan formativo realista, progresivo e aberto a participación cidadá. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? María. Nada, agradecer a moción, hai vontade política, creemos na inclusión e agradecemos, como decía antes, o repito agora, esa achega que ven a abrir portas. Mais nada. Algo outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte, que é moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE reclamando instar ao Goberno Municipal a modificación da Ordenanza Municipal de Subvencións para incluir a deportistas individuais colectivos. E aquí hai unha emenda do seu mesmo grupo que entendo que se acepta. Sería visto el texto da moción na que se propón instar ao equipo de goberno municipal a iniciar coa maior brevidade posible os trámites necesarios para a modificación da Ordenanza Municipal de Subvencións Vicente Narón, que dita modificación teña como objetivo principal a inclusión expresa das persoas físicas que practican deporte na súa modalidade individual ou colectiva como posibles beneficiarias das subvencións municipais destinadas ao fomento do deporte, que a nova redacción da ordenanza contemple os criterios e mecanismos axeitados para que estas axudas poidan ser destinadas a sufragar gastos directamente relacionados coa práctica deportiva, tales como adestramentos, adquisición de material deportivo, desplazamentos para a participación en competicións nacionais e internacionais, establecer unha canle de diálogo e participación con deportistas e axentes deportivos do municipio durante o proceso de modificación da ordenanza, con fin de asegurar que a nova normativa se responda de forma efectiva ás súas necesidades. Incluiríase el punto quinto que aparece en esta enmenda, que sería instar ao Goberno Municipal a adoptar as medidas legais e orzamentarias pertinentes para que se proceda ao anticipo e ou ao pagamento a conta das subvencións concedidas, eliminando as garantías persoais ou, no seu caso, establecendo unhas de carácter mínimo que non imposibiliten ni traben o acceso á subvención, garantindo así a liquidez necesaria para que os deportistas no momento en que os gastos se producen. O dictamen vene favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Contratación do día 19 de xulio. Ben, como xa fixemos na Comisión Informativa, solicitamos outra vez a retirada do punto
a retirada deste punto do pleno, e como os plenos últimamente son moi educativos, facendo alusión a unha frase do noso compañeiro Gonzalo, votar algo de lo que está resuelto es absurdo. Entón, precisamente por eso creo que é innecesaria totalmente esta moción. Pedimos só que quede en riba da mesa. Bueno, eu pode, neste caso, o señor secretario correxirme, pero creo que en algunha outra ocasión neste pleno se plantexou o tema de deixar sobre a mesa a moción política, pois creo que naquele momento se dixo que eso non podía ser porque incluso invalidaría o xogo democrático. Non estamos falando dun expediente ou unha proposta que se faga do goberno que falte algún informe ou expediente. A verdade é que non, porque non sei se tuveches a oportunidade de ver a emenda que se plantexou dende o grupo do PSDG-PSOE que ven, pois, neste caso, a complementar a que se presentou no seu día e que creo que hoxe ten que ser obxecto de debatir. Por lo tanto, xa che digo, non, pero en todo caso, se eu estou equivocado, porque nese día, pois, dende a Secretaría deste Concello se informou nese sentido. O que lle está preguntando se é retirador dentro do día, é dicir, que Non. te a potestade para facelo. Lle digo por se eu intuía que incluso que presentaba algún tema de que se votase e retirar a moción, o que queres. Non íbamos a votar. Pois non. Sobre a moción, un rol de intervencións. Sí. A ver, como acertada neste caso manifestou o voceiro de Terra Galega, efectivamente, hoxe, pois temos que é un día, digamos, para o deporte de Narón, pois creo que neste caso de felicitación. Por que? Porque hoxe aprobamos unha ordenanza, modificación concreto da ordenanza de subvencións, na que no seu día se trouxo por parte, neste caso, do seu goberno, señor Ferreiro, a este pleno, neste caso en dúas ocasións. E nas dúas ocasións, pois, dentro do Grupo Socialista se lle dixo que estábamos a favor precisamente de que se introduxera esa modificación para que as líneas de subvención pois fora directamente ás persoas, neste caso deportistas, e, pois, neste caso, pois non saiu adiante, pero non neste caso, polo voto en contra do Partido Socialista, senón porque o Partido Socialista, tanto naquel momento como hoxe, o que lle traslada ao seu goberno, señor Ferreiro, é que hai un problema precisamente no percibo das subvencións. Ese problema existe. É dicir, podemos hoxe acordar as subvencións que queiramos, pero non engañemos neste caso, ni nos fagamos trampas ao solitario. Hai que dicir a xente que esas subvencións vanse cobrar a casi ano e medio. Nós o que lle plantexamos, e precisamente vamos nesa línea, con esta emenda que hoxe lle plantexamos, é que nesta casuística, hoxe que estamos falando de persoas, xa non estamos falando de entidades, senón de persoas, pois que lanzo ese guante, que xa lle lancei noutra ocasión, e que incluso unha moción que se levou a este pleno, que se aprobada, pero que non ten esos efectos xurídicos, que, por lo tanto, que vostede non ven obrigada a cumplir, pero sí que é un rogo que se está facendo. É dicir, tome como considerado un rogo, pero tamén tome este punto que se traslada hoxe como un ofrecemento. É dicir, existen mecanismos precisamente para que se poidan anticipar esos pagos a conta, esos pagos fraccionados. Vai requerir, como acertadamente dixo o seu voceiro nese día, pois que teña que vir un reparo, vostede coñecedora, porque xa no seu día, facendo memoria, o voceiro sí que manifestou que vostede sí que fixo esos reparos, pois eu lle lanzo ese guante, ese cheque en blanco por parte do Partido Socialista e polo meu, personalmente, de que traia esos reparos que vai contar co voto do Partido Socialista. Polo tanto, o que lle pido é que hoxe que aprobemos, que votemos por unanimidade todos os puntos, xa non só os 4 primeiros, senón este, e que confíe, neste caso, públicamente na palabra miña e na do Grupo Socialista en votar a favor todos esos reparos. Por lo tanto, encarezo unha vez máis, sei que non ten esa obriga, pero sí que me gustaría que polo menos houvese esa intención de cara ás persoas, xa non digo as entidades, ás persoas, de que polo menos vexan anticipados esos pagos para a súa práctica deportiva. Moitas grazas. Algúnha intervención? Soraya. Ben, agradecemos a explicación agora desa emenda que nos deron, temos que dicilo, 5 minutos antes de entrar no pleno, que poden facelo no momento que queiran, pero iso non axuda a comprensión da emenda, a falalo, a saber se queremos corrixir algo desa emenda ou se o que acaba de explicar é efectivamente o que aparece sobre o papel, porque ao final o papel soporta todo. É certo que
se trouxe unha moción, nos o entendemos, levouse a comisión, pero tamén é verdade que eso das 10:15 aprobamos a proposta de aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral de Subvencións e que é a respecto do que se trae nesta moción, ou seja, vamos a aprobar o mesmo dúas veces. Pois nada, pois aprobamos o mesmo dúas veces e logo falamos de como se vai facer, tal, perfecto. Pero bueno, había outras cousas tamén que podíamos propoñer no pleno que van saindo e a verdade é que, nada, cada quen é libre de facer o que queira, pero é certo que para o Bloque Nacionalista Galego resulta paradóxico que teñamos que votar o mesmo dúas veces. Non pasa nada, porque creemos que é importante, sobre todo despois de falar con deportistas individuais ou deportistas en parellas, ou que nos fixeron entender que había que solucionar isto e nada, o noso voto vai ser favorable para a moción presentada polo Partido Socialista. Algo outra, Germán? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como xa comentamos antes, eu creo que as ordenanzas son documentos vivos que se poden mellorar. En este sentido, bueno, hai unha nova proposta que non se recolleu antes na aprobación, que fixen referencia a ese 50%, que agora esta emenda que ven non fala do 50%, non fala dun anticipo para as subvencións. É certo que as de tema social teñen xa directamente esa poden cobrarlas cando son aprobadas, pero sí que realmente é certo que se necesita facer algo, porque ao final, como lle dixen antes, señora alcaldesa, as subvencións estánse cobrando ou os convenios un ano a posteriori. Por lo tanto, todos os clubs e todas as asociacións teñen ese tema de autofinanciarse hasta que lles chega a subvención. Por lo tanto, consideramos que sería importante que se estudiara e que se lle dera unha volta. E tamén, como dixen antes, que dese plazo que falamos, que é outra opción para moitos clubs que utilizan instalacións deportivas, que se fixera un pago único cando se aprobara o convenio ou a subvención, para non que lles obligar a ter que adiantar o diñeiro por cada mes que fan utilizan as instalacións. Bueno, nós vamos votar a favor, porque entendemos que é unha boa forma de estudiar e facer propostas para intentar mellorar esta ordenanza. Nada máis e moitas gracias. Ben, vou explicar por que a nosa solicitude de deixar este punto encima da mesa. Pero fai uns meses se trouxo esta mesma modificación da ordenanza, no que con que tan só un membro da bancada contraria xa estivera, xa estaría aprobado. En aquel momento, pois, decidichedes que votabades en contra desta modificación de ordenanza, na que incluía este punto para poder dar este tipo de axudas. Posteriormente, cando o Partido Socialista presenta esta moción, sodes coñecedores e somos coñecedores, que se vos avisou de que o trámite xa estaba feito para traer esta modificación e xa va no punto do día. Eres conscientes de que isto iba a pasar. Aínda así, quixechedes traer este punto ao orde do día. Non sei se entendelo, manifestalo como que debemos estar facendo as cousas bastante ben, que non tedes outras mocións que traer ao pleno e traer algo que, lóxicamente, xa se estaba a facer. Por outra parte, sí, vamos a ter, lóxicamente, o voto a favor, aclarando sobre o punto 5 que adoptaremos as medidas legais que se podan facer para facer ese tipo de pagos. Por outra parte, e que xa se falou tamén neste caso neste tipo de axudas, que como sabedes que hasta importes inferiores a 3.000 euros o carto sí que esas subvencións sí que se poden por adiantado. A nosa intención, lóxicamente, estaba falado tamén con vos, era de que esas aportacións cada ano non superaran os 3.000 euros precisamente para poder dar esas subvencións por adiantado. Por a nosa parte, creo que queda máis que aclarado por que a nosa solicitude que quedara en riba da mesa é volver a recalcar que adoptaremos todas as medidas legais que nos lo permitan, tanto a lei como aos nosos técnicos municipais a poder levar a cabo eso. E por outra parte, que lanzar o guante a todos os partidos que
que sí que tedes potestad para cambiar a lei de subvencións, que en vez de vir aquí e solicitar esas cousas que nos saltemos a lei e que fagamos esos pagos de outra forma, pois vos que tedes competencias neso, pois modificada a lei de subvencións, que se permitan dar os cartos por adiantado, e nós encantadísimos. Moitas gracias. Sí, Jorge. Bueno, agradecer ese apoio e, sobre todo, pois, esa vontade, digamos, que hoxe se traslada aquí, nese punto adicional, pois, si decide, señora Ferreiro, que conte con, neste caso, co Grupo Socialista, comeu persoalmente, para calquer tipo, neste caso, de voto que se teña que traer este pleno, pois, que vai nese sentido, vai a votar a favor. O que sí, sin entrar en polémicas, nin facer ruido, creo que ao final, por parte de Terra Galega, se quere deixar como unha especie de pátina como que o Partido Socialista presentou esta moción cando soubo, teño coñecemento de que o equipo de goberno que iba a levar isto. Mire, isto non é así. Mire, non é así. E non é así, despois xa lle digo que xa lle vou aclarar. Non é así, pero mire, dende a bancada de Terra Galega ao Partido Socialista, máis alá da comunicación que poidas trasladar ti no momento oportuno en relación ás comisións que se poidan dar, non existe comunicación. Entón, me refiro, é estrano que plantexes o tema de que nos avisastes. Pero se xa, digamos, vamos ao propio texto, a propia documentación, cando o Partido Socialista rexistra esta moción ás 8:30 da mañá, descoñece tal motivo. Por parte do equipo de goberno non se nos informa en tal sentido. Si que é certo que despois no orden do día sí que aparece. E cando temos a documentación para a comisión ao día seguinte, bueno, pois vemos claramente que cando efectivamente o viernes sí que se firma a providencia, digamos, dese inicio, como se firman tantas providencias de inicio ao servicio de contratación, pois para facer un prego. Bueno, neste caso o prego xa estaba, porque como ben dixeches, no mes de novembro se trouxo aquí. Por certo, se trouxo aquí, lembra aquela ocasión que o Partido Socialista dixo que hoxe se aprobaba unha moción que ainda empeoraba que se trouxo o día anterior e que o Partido Socialista sempre manifestou meridianamente claro que estaba a favor disto. É dicir, dende novembro ata o mes de xuño, Terra Galega non fala co Partido Socialista e esa abstención que estabas trasladando que se podía dar en calquera pleno nunca se pediu por parte do equipo de Terra Galega ao Grupo Socialista ese cambio normativo. Polo tanto, collendo as túas verbas, tampouco tiñedes moito interés en que isto saíra para diante. Pero, bueno, recapitulando, se presenta ás 8:30 da mañá, se nos informa despois que iba a estar aí. Efectivamente, cando temos a documentación e podemos ollar, vemos que esa providencia, reitero, aparece firmada, pois, creo que a 1:30 da tarde pola señora Ferreiro. A providencia de inicio. Pero, sin embargo, aparece firmada o propio luns ás 11:30, neste caso pola señora Ferreiro, e, neste caso, por a señora, bueno, non quero dar nombres, desde a dirección técnica deste Concello. É dicir, o día 16, 3 horas e media despois de presentar a moción ao Partido Socialista por rexistro, é cando realmente se firma. Polo tanto, está aí, se queres, podes mirar as follas, está aí, é público. Entón, non fagas así, porque isto é un tema político, Román, estamos falando de política. E como ti queres deixar, Terra Galega quere deixar sobre a mesa que o Partido Socialista, pois parece que se move por outros intereses que non é. Porque o Partido Socialista, mira, se vou ser franco neste sentido, cando trouxeste esa modificación, neste caso, precisamente dos animais de compañía, o Partido Socialista, a pesar de no pleno anterior trasladar esa vontade, esa idea, non dixo nada, simplemente recolleu e dixo, precisamente, agradecemos que se haya tido en conta, precisamente, o que trasladou as suxestións que fixo o Partido Socialista. Nós non vimos aquí a facer política útil, vimos a facer aquí para que Narón mellore. E nós, hoxe, é un momento de ledicia que precisamente se aproba unha moción e hoxe, ainda por riba, estamos máis ledos se cabe porque ides votar a favor no punto 5º dese adianto. Entón, de verdad, me gustaría que no próximo, no vindeiro pleno, señora Freiro, viñera como requisito, digamos, indispensable ter soporte xurídico na modificación das bases de ordenanza, ese anticipo, e despois, se técnicamente non é posible, por levantar ese reparo. Por lo tanto, e xa lle digo, isto é así. Non quero facer máis ruido nisto, eu creo que o desexable é votar por unanimidade e deixar este tema aparcado aquí. Moitas grazas. Algúna outra intervención? Román. Solo por aclarar.
se hai vontade política, e non quero falar neste caso concreto, que usted sabe perfectamente que no momento que presentou esa moción lle informaron de que Xeiva non tuvo que esperar a ver a acta, pero por aclarar. Desde que ustedes están nesta legislatura, en particular coa súa voceira, creo que me puden reunir, non sei, 15, 20 veces, non sei, neste tempo. Ou a mellor menos, estou dicendo un número tal. Estou esperando, hoxe, a primeira chamada devolvéndome cando vos explico calquer tema ou falo con vos sobre calquer tema, sobre o que vades facer nese punto ou falar sobre ese punto, estou esperando unha chamada por parte da lingua de dicir, vamos a facer así ou vamos a facer así. Porque o único que se me responde é, bueno, ou vamos a falar e nada máis. Entón, non me diga que hai falta de diálogo por parte deste grupo de goberno, cando de todas as veces que nos rimos con vos, a resposta vola a parte en calquera dos puntos foi unha incógnita. Entón, desde logo que estamos dispostos cada vez que necesiten, cada vez que queiran, o noso despacho está aberto sempre a vir, falar, comentar, decirnos as cousas e negociar as cousas que temos que facer. Como usted ben dice, se fai en política. Moitas veces. Un minuto. Por pechar o asunto, pois me refiro que reitero un pouco unha vez máis, digamos, ese ofrecemento que se fixe o señor Ferreiro, por lo demais, pois trasladar a ledicia, neste caso, que é unha ordenanza boa por concesionar. Moitas gracias. A verdade é que vostede cando dá datos e que saca datas e cando se firma tal, por favor, utilice todo o que aparece no expediente, porque, é dicir, solo as que lle interesan, é dicir, providencia de inicio onde se ordena acción do expediente indicando aportes positiva, día 13 do 5. 13 do 5. Bien. Despois, cando se firma 12 do 6, servicio sociocomunitario. Entón, como comprenderá, isto non sale así. E vostede é coñecedor que sabe que iba no orden do día. E aparte hai outra cousa. Que máis vontade de levar algo adiante cando se trae este pleno que se quere materializar e que viña claramente eso de axudas a nivel individual e vostede votou en contra? Como se xustifica eso? Quero facelo, pero voto en contra. Porque eu creo que en ese pleno lles dixen, é dicir, que aí o que se contemplaba simplemente era poñer a nivel individual, que poderíamos falar dunhas bases, que poderíamos falar máis tal. Tendín ese guante, que vostede non recolleu, por outro lado. Que pasa? Que hoxe en día se materializa e ao final vamos a conseguir levar, en este caso, pois adiante as axudas a nivel individual, salvo que cambien de opinión agora dende que manifestaron o seu voto. E con respecto ao tema dos adiantos, non é un reparo que se levante de pleno, é un reparo, en este caso, que teria que levantar a alcaldía. Eu só non vou asumir esa cantidade de levantamento de reparos porque considero que pode facerse de outra maneira. E yo dixen, e yo digo agora mesmo, a vostede, en este caso BNG, o Partido Popular, que teñen alá un partido, unha estrutura de partido detrás, que gobernan en outros concellos. Si saben realmente como se pode facer, en aquel momento decía en este caso Germán, dunha maneira legal, dunha maneira que agora mesmo non está aquí a interventora, pero lle trasladamos, que ela lle valga, que os técnicos municipais lle valgan, benvido sexa, e de verdad créeme que vamos a levar a cabo. Claro, eso pasa porque lle den o visto bon, en este caso técnicos municipais, a intervención municipal. Si eso non se produce, como comprenderá, non o podemos materializar. Pero os emplazo, si queren, facemos un monográfico o resto dos grupos, en este caso o grupo de goberno e os resto dos 3 grupos, sentándonos en riba dunha mesa, si existe unha maneira legal para poder leválo a cabo. É dicir, como queiran. Eso está aí. O dicen en moitas ocasións. É dicir, non é que non teñamos vontade política para facelo. E ben apuntado en este caso por Román, se se pode modificar esa lei de subvencións e permiten determinadas cousas que sexan máis flexibles en este caso para que os grupos, os clubs, o teñan ese diñeiro dunha maneira máis áxil, por nós, voluntade política toda, de verdade. Entón, quedan emplazados aí. E que sí que, ao final, agradezco que recapacitaran e que, como ben decía Olalla, porque estivo falando con parellas e a nivel individual, e vexan esta necesidade que nos plantexábamos hai casi un ano. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao número 19, moción do Grupo Municipal do BNG urxindo accións para frear o xenocidio en curso en Palestina. Visto o texto da moción na que se propón expresar en nome da cidade de Narón
o total rexeitamento e condena das accións xenocidas do Estado de Israel na faixa de Gaza e a demanda de paz e liberdade para o pobo palestino, exixindo o cumprimento das resolucións da ONU e do dereito internacional humanitario, garantindo o seu dereito a dispor do seu propio Estado libre e soberano. 2. Declarar persona non grata a Benjamín Netanyahu e a todas as persoas que fan e ou fixeron parte do seu gabinete gubernamental dende o 7 de outubro do 23 pola súa responsabilidade na catástrofe humanitaria provocada en Palestina. 3. Instar ao goberno español a facer efectivo o embargo total das armas acordado polo Congreso contra o Estado de Israel e aplicar de maneira estricta os tratados e convencións ratificadas polo Estado español para garantir o dereito internacional humanitario. Aplicar a inmediata suspensión ao bloqueo de calquera tipo de relación comercial e a ruptura de relacións diplomáticas co Estado xenocida, así como apoiar de maneira activa as accións da Corte Internacional de Xustiza para que sexan xulgados os criminais de guerra e se poña fin á ocupación de Palestina. Promover no seo da Unión Europea a nivel internacional accións enérxicas para frear o xenocidio en curso en Palestina. 4. Instar a Xunta de Galicia a suspender calquera cooperación directa ou indirecta en calquera ámbito co Goberno de Israel ou entidades dependentes deste. Desplegar no ámbito da acción exterior unha ofensiva para denunciar o xenocidio en curso en Gaza. Suspender de maneira inmediata e resolver todos os contratos públicos da Xunta de Galicia e os seus organismos e entidades dependentes con cualquier empresa ligada directa ou indirectamente a industria militar e defensa de Israel e colaborar no envío de axuda humanitaria para atención á población palestina. E 5. Instar ao goberno municipal a suspender calquera colaboración directa ou indirecta en calquer ámbito co goberno de Israel ou entidades dependentes deste, suspender de maneira inmediata e resolver todos os contratos públicos do Concello de Narón con calquera empresa ligada directa ou indirectamente á industria militar e defensa de Israel, colaborar no envío de axuda humanitaria para a atención da población palestina. El dictamen es favorable por maioría, votos a favor de BNG, PSDG, PSOE, abstencións do Partido Popular e Tega na Xunta de Portavoces. Algunha intervención? Olaya. Petición urxente de axuda. Estamos morrendo. Os bombardeos israelís son implacáveis. As vítimas son as mulleres e os nenos. Non quedan lugares seguros, sen comida, sen auga. A fame está espallándose rapidamente. Esta guerra en Gaza debe rematar. Por favor, fagamos que as nosas voces se escoiten antes de que o próximo ataque aéreo nos silencie. Esta mensaxe publicado o pasado 19 de maio en redes sociais polo xornalista de Al Jazeera, Anas Al-Sharif, desde o campo de refuxiadas de Jabalia, e acompañada dunha foto dunha crianza palestina chorando de desesperación, expresa o alcance da catástrofe humanitaria que se padece na faixa de Gaza e causa das accións xenocidas perpetradas polo Estado sionista de Israel. Cando presentamos esta moción, falábamos de 52.559 persoas asasinadas en Palestina. Desde aquela, máis de 460 persoas foron asasinadas, moitas buscando alimento no que xa se coñece como xogos da fame, porque non se deixa cumplir o dereito internacional de que a Organización Naciones Unidas máis as ONGs autorizadas para elo presten axuda humanitaria e, pola contra, Israel e Estados Unidos puxeron unha valla metálica de máis de 10 kilómetros onde xente famenta vai buscar alimento para as súas familias, mentre se lles dispara, bombardea e asasina. Nenos e nenas chorando e berrando á cámara que queren comer fariña só teñen area. O bloqueo imposto por Israel non só impide o acceso á axuda humanitaria, senón que perpetúa un xenocidio televisado que podemos ver durante as 24 horas en directo. Nin o mesmo Hitler se atrevera tanto, porque cando fixo campos de concentración e exterminio, facíano en segredo, porque sabían que podían perder unha guerra que logo, por sorte, sí perderon. E escondíano, e cando foron os aliados a Auschwitz e aos outros campos de concentración e exterminio, atopáronse un horror que a día de hoxe sigue sendo unha vergoña, chamanlle a vergoña do goberno alemán. Aquí atopámonos unha comunidade internacional, un occidente, que non deixa, ou seja, nin sinte a mínima vergoña e permite que se estea a perpetrar un xenocidio en directo. E isto obríganos a actuar. Nós xa presentamos unha moción no inicio
do que supostamente iba a ser unha guerra e a día de hoxe é un xenocidio. Pero non vale facer unha declaración máis. Obríganos a parar a un Estado xenocida e non participar económicamente no armamento que asasiña cada día, a dicirlles non a que fai negocio con asasinatos e con moitas vidas de persoas. É por iso que o pobo de Narón se ten manifestado en múltiples ocasións en contra destes crimes contra a humanidade do Estado sionista de Israel. E por iso se a esas rúas, cada semana, moita xente de Narón que acude a esas manifestacións. Por iso, hai non pouco, unha caravana de civís, entre eles Ignacio e Xan, veciños de Ferrol e de Narón, foron ás portas de Gaza, non deron chegado, en Exipto, para que se puidera prestar esa axuda humanitaria que agarda a toneladas. E o fai o pobo de Narón, como xa fixemos todos e todas con non a guerra de Irak. Non foi Zapatero quen retirou as tropas, foi a cidadanía do Estado español coas súas movilizacións quenes obrigaron a facelo. E agora temos a oportunidade non só das movilizacións, sino facelo dende as administracións. Porque temos que recoñecer que traer hoxe esta moción para nós non é rutineira, senón que lle damos moitísima importancia, porque non vale só laiarnos ou lamentar. Quenes podemos actuar debemos facelo en todas as circunstancias. Vale denuncialo a nivel redes sociais, para que a xente vexa o que está a pasar, para reclamar esa humanidade que lle está apartando. Vale ese All Eyes on Gaza, pero tamén vale para que as administracións cesemos de aportar diñeiro ou licitar con empresas que financian o Estado xenocida de Israel. O que algúns historiadores xa cualifican como nunca visto, porque saben, ademais, que a impunidade que se lle está a permitir a Israel e a Estados Unidos pagarémola todos e todos, porque se sinten tan impunes que están a facer guerra onde lles patan, invaden, asesiñan, e o Occidente mira cara a outro lado e algún día nos afectará tamén. Directamente estamos máis cerca e de conseguilo temos que empezar a decir todos e todas que non. Porque non pode non importar a vida dun neno e nena en calquer lugar do mundo. En Sudán, en Palestina, en Ucrania, en Rusia. Pero o que non podemos permitir é que a humanidade este a ver un xenocidio en directo e que en 30 anos, cando nos pregunten o que fixemos, digamos nada. Nada. Esta situación que levou o secretario xeral da ONU, Antón Guterres, a chamalo cemiterio de crianzas, temos que paralo. O bloqueo criminal que utiliza a fame como arma de guerra ten que ser parada. Nós estamos en política, o Bloque Nacionalista Galego está en política para que este mundo sexa millor. Porque a solidariedade é a tenrura dos povos. Traballemos localmente, pero sabendo iso, que a solidariedade, o internacionalismo é a tenrura dos povos. Non pechemos os ollos, porque entonces seremos tan culpáveis como os que perpetran o xenocidio. Presentamos unha moción, esta moción, por certo, que foi aprobada en moitos concellos e en moitas cidades. Fagamos, como en Vigo, persoa non grata en Narón, a Benjamín Netanyahu, e recoñezamos o dereito do pobo palestino ao seu Estado. Esta é a moción e a oportunidade, estou falando, señor secretario, grazas, de colocarnos todas e todos no lado correcto da historia. Foi aprobada, repito, en moitos concellos, en moitas cidades. Foi en algúns sitios incluso declaración institucional. Esperamos que desde o BNG así sexa e que non o faga, que explique os motivos, porque o silencio tamén pode matar. ¿Algunha outra intervención? Silvia. Grazas, alcaldesa. Dende o PSDG a nosa postura é sempre clara. Respecto aos dereitos humanos debe ser global e a política internacional ten que estar baseada en regras. Os socialistas o temos claro e por iso condenamos calquera vulneración porque defendemos o dereito internacional. Defendemos un orden baseado en regras, un orden que non sexa resultado do capricho dos máis poderosos. E para isto, a Unión Europea xoga un papel fundamental, porque é a forza de pacificación e progreso no orde internacional. Así o ten demostrado nestes 70 anos de paz. Como manifestou reiteradamente
José Manuel Álvarez e o presidente Sánchez, o Goberno de España non só apoia a autonomía da Corte Penal Internacional e de todos os organismos do Consello da ONU, senón que defende unha política internacional dende o respeto aos dereitos humanos. Recoñecemos e denunciamos a violación sistemática do dereito internacional que está a facer o Goberno de Israel. A resposta é desproporcionada ao ataque de Hamas, que xa costou máis de 54.000 mortes. Entre elas, máis de 6.200 nenos e nenas. Máis de 1,9 millóns de desplazamentos forzosos e máis de 80.000 persoas feridas. O 85% da poboación gazati perdeu o seu fogar ou foi obrigada a abandonalo. Os sucesivos ataques do Goberno de Israel están a provocar en Palestina, especialmente na Franxa de Gaza, unha das maiores catástrofes humanitarias do século XXI. A magnitude da violencia exercida sobre a poboación civil non ten precedentes na rexión. Desde a ruptura unilateral do cesamento do fogo en marzo de 2025, intensificouse unha estrategia que vulnera a forma sistemática o dereito internacional humanitario. Documentouse o bloqueo total do acceso a bens esenciais como auga, alimentos e medicamentos, así como bombardeos en corredores seguros e sobre convois de axuda. A catástrofe humanitaria en Gaza suma o aumento de violencia, a ocupación e os ataques sistemáticos en Cisjordania, onde colonos armados actúan con impunidade. A expansión de asentamentos ilegales en aberta violación do dereito internacional seguen desplazando a comunidades palestinas e destruindo os seus medios de vida. É imprescindible que a comunidade internacional manteña a denuncia firme destas prácticas e exixa o seu cesamento inmediato. Cada vez máis voces autorizadas cualifican a situación en Gaza como xenocidio. Organizacións como os Dereitos Humanos, Amnistía Internacional, Médicos Sin Fronteiras, xuristas do Grupo de Estudos de Política Criminal e a relatora especial da ONU, Francesca Albanese, sinalaron que existen elementos suficientes para considerar que se están cometendo actos xenocidas en liña coa Convención de 1948. España, cun presidente socialista, asumiu un papel de liderado sostido desde o inicio do conflito. A realidade confirma esta afirmación. Participou na Conferencia de Paz do Cairo, recoñeceu o Estado de Palestina en maio de 2024 e defendeu na Unión Europea a suspensión do acordo da Asociación Unión Europea-Israel por vulnerar a súa cláusula de dereitos humanos. Como dixo o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, é hora de actuar con determinación e de facer ouvir o noso voz en defensa dos principios que nos definen como comunidade internacional. Tamén sinalou que España non comercia con estados que non respetan o dereito internacional ou que cometen xenocidio. Reafirmou tamén o seu compromiso coa Axencia de Nacións Unidas para os Refuxiados de Palestina, xusto no momento en que unha vintena de países, incluídos algúns dos principais doantes, suspendían o seu financiamento. Lonxe de sumarse a súa reiterada, o presidente Pedro Sánchez decidiu redobrar o apoio, anunciando en marzo de 2024 unha contribución extraordinaria de 20 millóns de euros. A humanidade mídese pola nosa capacidade de protexer a quen máis o necesitan, afirmou. Esta decisión situou a España como un doante fiable, coherente e comprometido co dereito internacional humanitario. O consolidou o liderado ético do noso país nun momento crítico. En febreiro de 2024, xunto a Irlanda, España pediu formalmente o embargo de armas a Israel e unha revisión do acordo bilateral, aínda que non prosperou no seu momento. O 20 de maio de 2025, a alta representante da Unión Europea, Kaja Kallas, reconoceu que 17 Estados membros apoian xa esa revisión. Isto demostrou que a posición de España non só era lexítima, senón visionaria. Sánchez reivindicou que defendemos a paz e o multilateralismo non podemos seguir impasibles, e foi precisamente esta firmeza a que desplazou o consenso europeo. O 25 de maio de 2025, España organizou en Madrid un cumio internacional con máis de 20 países e organizacións multilaterais. Durante ese encontro, o Goberno defendeu unha posición baseada en 4 puntos: aplicación de solución de 2 estados, levantamento do bloqueo humanitario, sancións individuais contra responsables políticos e militares e un embargo de venda de armas a Israel, proposto expresamente polo Ministerio de Asuntos Exteriores.
Como lembrou o presidente Sánchez, España asumiu a súa responsabilidade internacional para facer avanzar unha causa xusta que interpela a conciencia colectiva do mundo. Como seguinte paso, España anunciou que promoverá na Asamblea Xeral de Nacións Unidas, xunto con Palestina e outros países, unha resolución para exixir o levantamento inmediato do bloqueo sobre Gaza e garantir o acceso seguro, pleno e sen restriccións de axuda humanitaria. Esta estrategia combina acción diplomática, cumprimento do dereito internacional e unha aposta firme por unha solución política baseada na coexistencia de dous Estados. A nosa voz é a de comunidade internacional que cree na paz, na xustiza e no respeto ao dereito internacional, declarou o presidente, reforzando o papel proactivo do noso país. Neste contexto non podemos permanecer en silencio. Non se trata de política exterior, senón de dereitos humanos, donde as institucións locais temos tamén unha responsabilidade ética coa denuncia da barbarie, o apoio á legalidade internacional e a defensa da dignidade humana, manifestando que para os socialistas a única solución que poda acadar unha paz estable e duradeira pasa polo recoñecemento dos dous Estados, dun Estado palestino con fronteiras recoñecidas que conteña Gaza e Cisjordania, con capacidade para exercer as súas funcións e que dote de dignidade a este pobo. Grazas. Buenos días a todos y a todas. El Grupo Municipal del Partido Popular de Narón quiere expresar su posición respecto a la moción presentada por el Bloque Nacionalista Gallego sobre el conflicto de Gaza y anunciamos que votaremos a favor de esta moción, pues compartimos la preocupación por la dramática situación humanitaria que atraviesa la población civil en Palestina y la necesidad de un alto al fuego inmediato. Sin embargo, queremos hacer una matización fundamental. La posición del Partido Popular ante cualquier conflicto es clara e inquebrantable. Rechazamos y condenamos toda forma de violencia, venga de donde venga y sea cual sea la ideología de los perpetradores. No podemos caer en la selectividad moral a la hora de denunciar la barbarie. Es imperativo reconocer que el conflicto en Gaza, con su devastadora repercusión en vidas inocentes, es una tragedia que exige una respuesta humanitaria urgente. Apoyamos la apertura de corredores humanitarios, el cese de las actividades militares desproporcionadas contra la población civil, la negociación, el alto al fuego, la liberación de todos los rehenes israelíes y los presos palestinos, la evitación de una escalada regional del conflicto. Como saben, la Xunta de Galicia, bajo el gobierno del Partido Popular, ya trabaja activamente con organizaciones como Agencia de Naciones Unidas para Refugiados Palestinos para mejorar las condiciones de vida de la población civil palestina y los refugiados. No obstante, nos sorprende la aparente unilateralidad en la denuncia de la violencia por parte del Bloque Nacionalista Gallego. Si bien es justo y necesario condenar las acciones desproporcionadas en Israel y el incumplimiento del derecho internacional, ¿por qué el BNG no ha mostrado la misma vehemencia en su condena de otros conflictos, como la brutal agresión de Rusia a Ucrania? La guerra en Ucrania también ha causado miles de muertos, desplazamiento de millones de personas y una destrucción sin precedentes. ¿Acaso esas vidas no importan de la misma manera? ¿No sois políticos sociales, como has dicho en el punto 16? Además, el BNG debería reflexionar sobre la coherencia de sus propias posturas, porque hace un momento hablaba con la boca llena de humanidad. ¿Cómo puede condenar la violencia y la inhumanidad en un contexto mientras al mismo tiempo incluyen en sus listas electorales a individuos con un pasado ligado a organizaciones terroristas como ETA? ¿No es eso también una forma de violencia o al menos una legitimación de la misma que debería ser categóricamente rechazada? El terrorismo en todas sus manifestaciones es inaceptable y no puede tener cabida en una sociedad democrática. Reiteramos nuestro apoyo a la moción en lo que respecta a la ayuda humanitaria y la búsqueda de una solución pacífica al conflicto en Gaza. Sin embargo, instamos al BNG a adoptar una postura verdaderamente global contra la violencia, sin exclusiones ni dobles raseros. Solo así podremos construir un discurso coherente y una política exterior basada en los principios universales de la paz, los derechos humanos y el respeto al derecho internacional para todos y en todo lugar. Gracias.
Algunha intervención? Olaya. Nada, simplemente decir que é mentira que non condenáramos a invasión de Rusia en Ucrania, é mentira que se nos acuse de terrorismo e nos dá, bueno, é unha pena porque se buscades en calquer punto tamén nos periódicos o BNG o que fala sempre é de paz, de non ás guerras, de non aumentar un gasto militar. E está dicindo un Partido Popular que ven de decir no Parlamento Galego que o que está pasando en Gaza non é un xenocidio. Entonces está ben que hoxe, de verdade, que agradezo moitísimo que hoxe esta moción poida sair adiante. O que non entendemos é que o mes pasado a maioría absoluta do Partido Popular na cidade de Ferrol votara en contra cando noutros sitios non está acontecendo. Entonces, que cada quen mira as súas filas, non vos responder a estas acusacións porque son graves e como están gravadas miraremos como actuar, porque unha cousa que di moito o PP, por desgracia tamén, bueno, o BNG non xudicializa a política. Estamos últimamente tendo que facelo polos insultos graves que se fan dentro das bancadas dun partido que se mostra máis a dereita ás veces de Vox que o propio Vox. Entonces, non temos nada que decir. Agradecer o apoio da moción, que é moi clara, e repetimos, o silencio, máis que nunca, tamén pode matar. Algunha outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 20, actividades de control do pleno, mocións urxentes, non consta presentada ningunha. E pasamos ao seguinte, que é actividades de control do pleno, de acción de conta, resolución ou órganos de goberno, dase conta, como sempre, a súa disposición en secretaría e xa se chega esa relación con a orden do día deste pleno. E o número 22, actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren emitir algún rogo, algunha pregunta. Jorge, por empezar así. Grazas. Se me decide se un rogo ou unha pregunta, agradezo. Teño dúas preguntas e un rogo. Sí, a primeira pregunta vai en relación as obras que están asignadas ao respecto ao POS, en concreto, neste caso, o cuartel dos PEIs, as instalacións dos PEIs, que saiu en febreiro do ano 2024, quedou deserta, é dicir, a pregunta é, vai volver a sacarse a licitación esta obra? É a do local social da Gándara, que foi aprobada no POS de xaneiro do 24 e aínda non saiu licitada. Despois, a seguinte pregunta é, vai volver a sacar ou xa atopou a solución respecto ao contrato dos coros? E o rogo sería que toda vez que xa se saiu a convocatoria das instalacións para as distintas entidades e clubes de Narón, das instalacións, neste caso, deportivas, o rogo é que fan unha convocatoria do padroado de deportes precisamente para ter coñecemento os distintos membros do padroado da asignación de ditas instalacións. Moitas grazas. Sí. Hola, bo día, grazas. Son dúas preguntas e permítame un momento para contextualizalas. En repetidas ocasións, ao longo dos diferentes plenos deste exercicio, vimos expoñendo a nosa preocupación polos diferentes procesos selectivos, en concreto en relación ao Padroado de Cultura. Como ben sabes, presentamos queixas pola aparición dunha bolsa de emprego para o devandito departamento que presentaba graves eivas nos seus criterios de selección e que foi mesmo obxecto de queixa da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural. Despois das nosas apreciacións, nunca máis se soubo desa bolsa de emprego. Despois apareceu a praza de xefe de negociado de Cultura, sobre a que presentamos tamén as nosas dúbidas, xa que fomos coñecedoras de que se estaba a presentar a unha persoa como relevo dun funcionario que ocupa unha praza que neste momento segue vacante. Señora alcaldesa, que fortuna teñen algunhas persoas, porque na Voz de Galicia do 14 de abril deste ano atopamos un titular que reza así: El Coru Fest 2025 reivindica en A Coruña la identidad, la diversidad y la memoria a través del arte y de la cultura LGTBI. A este titular complétase unha foto dos seus organizadores e a representación política do Concello da Coruña. Pois resulta que ese festival celebrouse do 8 ao 18 de maio deste mesmo ano. E sabe vostede que se celebrou tamén esas datas? O 14 de maio, pois o segundo exercicio deste proceso selectivo do Padroado de Cultura.
Nese proceso selectivo había un suposto, entre outros, nese suposto prácticos, que é o exercicio número 2, que decía, cito literalmente, organización dun festival LGTBI tendo en conta os seguintes parámetros. E agora vai a primeira pregunta. Cree vostede nas casualidades? Nós non. Xa que naquela foto da Voz de Galicia aparecía unha persoa que se corresponde coas siglas que nós e vostede coñecíamos. E a segunda pregunta sería que nos explicara, por favor, as funcións específicas dese posto de carácter administrativo. Grazas. Sí, Olaya. Sí, neste pleno aprobamos proposta de modificación de contías globais por gratificacións extraordinarias do Padrón da Cultura e proposta de modificación de contías globais por gratificacións extraordinarias do Concello. Entendemos que, como non hai orzamentos, pois que fan esta aprobación. A pregunta é a seguinte: hai convenios con entidades deportivas e sociais e ante a demora da presentación dun borrador e que se dé a inicio un orzamento, porque aquí non se presenta o borrador, non temos coñecemento, e tendo en conta que rematamos o primeiro semestre de xuño, preguntamos se ten pensado dende a alcaldía levar a xullo a aprobación das cuantías dos convenios nominativos, porque todos e todas sabemos que as aprobamos para un prazo de 3 anos, entendo en conta que a demora será moi grave perxudicando a terceiros. Entonces, por que non para o pleno de xuño traemos por fin eses convenios que temos aprobados con asociacións e entidades que fan un traballo esencial e necesario no noso Concello, haxa ou non orzamentos. Ten pensado a alcaldía aprobar isto? Se non sabe ou non entende ben esta pregunta, pode preguntar á alcaldesa de Fene, que tuvo os orzamentos prorrogados ano pasado, hai 2 anos, e que fixeron este mesmo traballo sin ter orzamentos, se poden aprobar estes convenios. Se queren, xa lles digo, porque falaban de concellos, vayan ao Concello de Fene e explicanllo sin problema. Hai uns días pedimos que o Consello Xeral Escolar Ordinario fose convocado, porque non temos coñecemento de que se convocase e non creemos que non hai motivo para non ser. Así que este é un rogo, que convoquen xa o Consello Escolar, o Consello Xeral Escolar. Ben, en abril aprobouse a licitación para facer deslindes en Santa Icía e creo que agora acaba o prazo en xuño sobre este aparcadoiro que hai no medio, bueno, ao carón da Cidade da Solaina, cun veciño que non cedeu ese espazo. Supoño que, bueno, porque ainda non se fixo, eso que aprobamos en abril. E teño outra pregunta, que a empresa de servizo de axuda no fogar segue sen reincorporar unha traballadora do SAF, que ademais foi escallida representante das traballadoras, incumprindo, por certo, a lei, e, bueno, como xa falamos, as condicións laborais non se adecúan co expresado na mesma licitación. Teñen pensado sancionar a empresa subadjudicataria do SAF? Estes días, esta é outra pregunta, vimos como os centros cívicos sociais, a xente que facía aulas de yoga e tamén os que se coñecen como talleres de memoria, de envellecemento activo, se lles pasaba a través dunha empresa privada un número de conta, porque van a pasar de pagar unha tasa dun servizo que prestaba o servicio sociocomunitario a pagar por un prezo non tributario, non? Tivemos que preguntarlle, se nos explicou, teño que agradecer ao Servizo Técnico do Concello, o que se estaba a acontecer, o que non entendemos é como se fai iso sin nin tan sequera pasar polo pleno, como hai unha empresa, neste caso Domusvi, que está a decirlle ás persoas usuarias dun servizo público que se lles vai aumentar o prezo desas actividades e que lle teñen que pasar o número de conta a Domusvi en vez de ir directamente ao Concello. Comprenderán que o susto de moitas persoas usuarias, por certo, en envellecemento activo, a maioría mulleres e que cobran pensións non contributivas, a maior parte delas ven como isto que é alto. Eu non vou decir que 8 euros, que era o que se pagaba polo servizo, sexa caro, é barato, pero estamos a falar dun servizo público. Ten o Concello pensado continuar con isto que nos aprobou no pleno? E tamén temos unha última pregunta. Hai tempo falamos do estado do FEAL, da situación que se estaba a dar, que había persoas, bueno, que había un proxecto da Deputación nunha área, por certo, do Partido Socialista e que se iba a rachar co Plan Xeral. Puxos en contacto o Concello coa Deputación para solucionar este problema ou teñen pensado facelo co
plan xeral. Moitas grazas. Sí. Buenos días a todas y a todos. Gracias, señora alcaldesa. En el pleno, bueno, yo son preguntas solo lo que tengo, ¿vale? En el pleno celebrado el pasado marzo solicitamos información sobre el plan de avance, el plan de acción y viabilidad para Aldeanova, requerido desde enero. Cabe recordar que este grupo político presentó una moción aprobada por unanimidad que otorgaba un plazo de 2 meses para la presentación de dicho plan. Su respuesta fue que el plan de viabilidad de Aldeanova estaba en proceso, pendiente de presupuestos externos para temas de accesibilidad y asesoramiento técnico. Además, nos mencionaba que el contrato con la empresa implicada estaba rescindiendo y que está pendiente el pago de una garantía por daños y que aún no sabía si dicho pago ya se efectuara. Durante meses, incluso años, desde este Grupo Popular hemos venido alertando sobre el continuo deterioro del parque temático Aldeanova. Este espacio, que representa un referente con gran potencial para la educación, el entorno rural, se encuentra hoy totalmente abandonado por parte del Gobierno local. Lamentablemente se confirma lo que tanto temíamos. Este verano no se celebrarán campamentos ni el resto de actividades en Aldeanova. Y la causa no es la falta de interés ni la demanda, sino el estado deplorable de las instalaciones, la maleza que invade todo, las infraestructuras que están deterioradas y no existe ningún tipo de mantenimiento. Mis preguntas son: ¿cómo es posible que se haya llegado a esta situación? ¿Y qué explicación puede ofrecer o pueden ustedes ofrecer a las familias de Narón y de los municipios vecinos que año tras año confiaban en este programa? Desde nuestro grupo reclamamos lo que es una intervención urgente y responsable para recuperar Aldeanova. No se puede permitir o no podemos permitir que un recurso tan valioso se pierda por falta de atención. Narón se merece mucho más. Es inaceptable que este Gobierno no sea capaz de ni siquiera de conservar adecuadamente lo que son las instalaciones que dispone en la actualidad. Otra cuestión, que también es otra pregunta. En el pleno de febrero le solicitamos información sobre el censo del amianto. Usted nos respondió, según consta en acta, que el asunto estaba siendo gestionado por servicios externos y el técnico correspondiente. El mes pasado reiteramos la pregunta y usted nos indicó que debía consultar en qué estado se encontraba, ya que la responsabilidad recaía en el jefe de servicios externos. Entiendo que ya ha podido recabar la información y vuelvo a preguntarle en qué estado se encuentra actualmente este censo. Después, otra pregunta. Continuamos enfrentando el problema de la presencia de ratas en distintos puntos del municipio de Narón. En la comisión informativa de Obras, Urbanismo y Servicios se le preguntó al señor concejal, señor Ramos, sobre el estado del contrato correspondiente. Su respuesta fue que la situación seguía igual, la misma empresa continúa prestando el servicio y que usted estaba gestionando el pliego. Entonces, mis preguntas son: ¿en qué situación se encuentra actualmente este pliego? Y dado el riesgo real para la salud pública que supone la presencia de ratas en distintas zonas del ayuntamiento, ¿qué medidas específicas tienen previsto adoptar el Gobierno local para solucionar de manera efectiva esta problemática y garantizar la seguridad y bienestar de la ciudadanía? Y por último, comentarle, en el pleno del mes pasado, bueno, llevo varios plenos, no sé, 4 o 5, tenía que... le hablé de la entrada del garaje que está en la calle Curros Enríquez, del edificio que está sin acabar, que usted misma me invitó a acudir a su despacho y que me enseñaba, bueno, documentación. Yo en este caso, en el despacho usted me va a enseñar papeles, el papel todo lo puede. Yo le invito a que venga allí, nos tomamos un café y vemos cómo está. Porque mire, no se retiró nada, sigue lo mismo de hace meses. Esto es hoy a las 8 de la mañana. Entonces, yo, si usted está de acuerdo, yo le invito. Vamos allí y lo vemos, porque está exactamente igual. Los mismos enseres que estaban allí hace 4 o 5 meses son los mismos. Lo vemos in situ. Si usted está de acuerdo y acepta mi invitación, no hay problema. Muchas gracias. ¿Pregunta algo? Sí, gracias. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, 2 preguntas e 2 robos. Na primeira pregunta, estamos a recibir numerosas queixas de falta de limpeza das cunetas de as rúas de diversas zonas, tanto rural como urbana. Temos varios exemplos: Boa Moeche, Valdoviño, Aldea da Ansede, entre outras moitas. Cando teñen pensado iniciar a campaña de limpeza e roza de distintas vías de titularidade municipal, porque ademais
cando se licitou un novo contrato se falaba de que iba a haber tres tractores para facer todo este tipo de limpezas e vemos que deben estar todos no taller, porque a realidade é que por onde pasamos está todo moi deteriorado e sin a limpeza. Esa é a primeira pregunta. A segunda, o 19 de xullo solicitamos o registro a través do registro da alcaldía o expediente completo de adquisición da parcela do antigo cuartel da Guardia Civil. Nos gustaría saber cando nos van a entregar o bandito expediente. O que? O expediente do cuartel da Guardia Civil, o expediente de canto se fixa a compra a adquisición do cuartel da Guardia Civil de Xuvia. Que o pediu por escrito, di? Que o pediu por escrito. Sí, o pedimos por escrito, o 19 de xullo. Xuño. Robos. Coñecemos que o alumnado do curso de carpintería que estaba realizando na nave municipal de Irmás Froilán, onde os alumnos do demandito curso realizaron unhas caixas de niño para as andoriñas. Entonces, facemos un rogo, poderíase que en este ou un outro curso que se realice no futuro facer que fan as prácticas de reparación na conservación de mobiliario de madeira urbana, por exemplo, nos bancos. Podría ser, porque nos parques públicos están os bancos de madeira deteriorados, pero non sabe canto. Teño outro rogo, referente as tasas para as actividades de mantemento como pilates, terapia rehabilitadora, que se están cobrando cobrando nos centros sociais comunitarios, es decir, nos centros dos barrios e das parroquias, que estaban cobrándose a 15 euros e agora a xente que está facendo a reserva para o próximo curso, para entendernos, e están dicindo que son a 21,40, perdón. E revisar as ordenanzas e ningunha ordenanza está aprobada esa tarifa. Non se recolle. E máis, o estudio económico que se fixo non se recolle en ningún centro sociocomunitario de barrios e parroquias. Só se fala exclusivamente de 3 centros, mellor dito 2 centros. O que pasa é que un centro está dividido no centro en sí e no centro de día e as casas da Marina. Entonces, nos gustaría que paralicen eso porque, a verdad, non se está facendo como está aprobado nas ordenanzas. E nos parece increíble que outro servicio máis que queren privatizar, que ao final, é certo, outro servicio máis que queren privatizar, que ao final estén cobrando unha tarifa que non está aprobada en ninguna parte. Ese é outro do rol. Nada máis e moitas gracias. Algo outra? Perdón. A carón da fonte, na fonte que hai no Parque de Freixeiro, hai un tempo que está cheo de auga e lama todo de arredor. E a pregunta é se sodes conscientes deste problema, se sabedes que é, se mexa que é a fonte e cando se ten pensado solucionar. Algunha máis? Por esta última, si somos coñecedores e que en principio estiveron non hai moitos días ali tratando de buscar unha solución, a priori parecía que quedaba solucionado, entón entendo que estará de todas maneiras que pasen a velo, pero que sí que somos coñecedores de que había un problema de atasque, de feito de mala utilización, porque lle botan moitas pedras e produce que ao final sempre teña problemas, pero sí que somos coñecedores. Con respecto ás tasas, polo que decía Germán, o último, vostede coñecedora da situación, yo explicou en este caso o portavoz e sei que estuvo reunido tamén coa técnica en este caso o Servicio Sociocomunitario, que lle explicou claramente por que se facía así e creo que non manifestou ninguna dúbida. Con respecto ao tema de carpintería, entendo, a priori, sin consultalo, que os alumnos non poden salir desas instalaciones e facer actividades fora. De todas maneiras, consultarémolo e que sí que outra das cousas que xa están a facer ou que están en proceso ao tema aquellas caixas para os libros que falábamos de colocar, en este caso unha moción do Partido Socialista nos distintos parques de Narón, pois están facendo tamén, en este caso, unhas probas con respecto a eso para poder replicalas en distintos parques do noso concello. O tema ese que pediu por escrito, 19 de xunio estarán aínda para responder, o martes foi festivo, está aínda en plazo. Pensei que me decía que había solicitado hai moito tempo. Tema de limpeza de cunetas. Cando se vai empezar a campaña? Nunca se parou.
É dicir, e vostede o que ten que ver é non sin hai ervas ou non, é dicir, cando pasaron a limpiar por esa zona. É dicir, hoxe en día, e yo explicaba, e falábamos na xunta de portavoces outro día, é dicir, a situación que se produce de sol, chuvia, altas temperaturas, tal, a erva prolifera como creo que os que vivimos na zona rural, eu sempre digo, se te pos a mirar ali ves como crece. Entón, existe ese desbroce de cunetas, agora mesmo para dalo controlado e que todo este perfecto, todo o Narón en este momento, o rápido que crece, é imposible o que se vai a facer e que se está a facer non é empezar unha campaña de limpeza, é dicir, nunca se para as pasadas que se fan polo Concello. A mí me gustaría que me puxera un exemplo de outro Concello donde se pasa tantas veces a desbrozar. Claro, que iso é suficiente que está como un campo de fútbol? Non, é a realidade. Con respecto esto Germán e Genito. O censo de amianto non está elaborado todavía. Están en eso, non está elaborado. Eu non tomo café, pero non teño problema se queren ir a velo, vamos, e eu que lle iba a enseñar non é algo que poña eu que escriba, como decía, no papel aguanta todo, é dicir, eu o que fago é consultar, en este caso, o responsable do servicio. Lle comento, se foi a recoller por ali? Sí. Que pasa? Que siguen votando. Entón, esa é a resposta que teño. E non teño ningún inconveniente en ir hasta ali e ver. Sí que é verdade que o que se retira máis doadamente sin entrar en a propiedade privada é o que está invadindo na acera. O que entran dentro do edificio nós non temos autorización para entrar, iso é así. O tema das ratas se fan desinfeccións, en este caso, sobre todo nos momentos puntuais onde hai zonas que son máis susceptibles, se actúa sobre elas. Con respecto á Aldea Nova, como chegamos ata aquí? A mí me gustaría sabelo, é dicir, hai unha empresa na que se presenta a unha licitación pública na que decide que vai a votar durante 10 anos e a media concesión se marcha. É dicir, e evidentemente aí un concello ten que actuar e se están elaborando uns pliegos para volver a sacar a licitación. E agora mesmo se van a facer esas obras, sobre todo no penal, en este caso sur, onde entraba agua, e está programado facer esas actuacións antes de sacar esa licitación, precisamente para entregala nas mellores condicións a seguinte licitadora. Con respecto á Estrada do Feal, que preguntaban, tivemos agora mesmo, despois de insistir en moitas ocasións, a Diputación, que estivera en este caso técnicos municipais e a Diputada de Obras en este Concello, e nos responderon e lle trasladamos en este caso ao arquitecto municipal que está analizando esa resposta que lle deu con respecto ás obras da Estrada do Feal. Os centros cívicos sociais, é dicir, non se está a privatizar nada. Esas actividades que se estaban a realizar van a ser realizadas, en este caso, pois se as persoas son as mesmas, como mínimo por mesma empresa, e o único que se fai é o cobro, é dicir, que en este caso, por esa prestación, que ten que ser a empresa que non faga. Nada máis, non varía nada máis. E o incremento da cuantía, que algunhas pasan de 8 euros a 14,35, sí, é real, xa foi aprobado en este pleno anteriormente. E non facemos nada a nivel político que non este avalado técnicamente. Entón, o que se está a cobrar é o que se pode cobrar, e onde se van a facer, en este caso, pois a materialización desas matrículas para o seguinte curso é onde se pode facer. Se se vai sancionar a empresa ou non, volvo a decir, nós non estamos, en este caso, nin validamos todas as accións que fai a empresa do SAF. E hai técnicos municipais que están a controlar se esas cousas as fan ben ou non. E se non as fan ben, e é susceptible, en este caso, de que se faga, pois, unha, como decías, unha denuncia, unha apreciación, un requerimento, un tal, se vai a facer. Con respecto ao Consello Escolar, creo que solicitachedes por escrito e en este caso se vos vai a dar traslado porque se está nun proceso de eleccións e por escrito se vos vai en este caso a dar esa resposta por a través da Concelleira de Ensino. Nos estamos tema de orzamento e de o que falabas das gratificacións e en este caso de levar a cabo, creo que o falache en este caso con Román, nos tiñamos un orzamento cadrado para ensinarvos, en este caso esa aportación do Estado se variou, se menguou con ese decreto ómnibus que non se aprobou, creo que o dixemos, agora mesmo tiñamos máis ou menos outra vez para poder ensinarvos e acaba de salir publicado que en principio
principio se van a decir cales son esas aportacións. Estamos en eso. Si en Pero os uns convenios días das nominativas... si en uns días non se vai para adiante e que non temos orzamentos ou posibilidade, a última posibilidade de traer unha modificación de crédito, e en este caso coincido e teño boa relación coa alcaldesa de Fene, non tería ningún inconveniente en falar con ela, pero algunha práctica que en este concello sabemos como se fai, sin en este caso ir a falar con ela, podríamos traer unha modificación de crédito para poder dotar de crédito esas cuantías, en este caso esos convenios, pero en principio queríamos agotar esa vía de ter un orzamento aprobado en este ano. Con respecto ao tema das prazas, do prezo a bolsa de emprego, tal, creo que cousas que se preguntaron por escrito se responderon. En este caso, as prazas deste concello e do resto dos concellos, creo que de Galicia, é un tribunal que non está formado por ningún político, co cual son as mismas criterios, entendo, que toman en esta plaza que en plazas anteriores que se foron aprobando neste concello. E tema de siglas, si escoitei varias, incluso escoitei unhas que se decía públicamente por parte de representantes varios e que ni siquiera aparecía ninguna. Cando se foi a ver se aparecía esas persoas na lista, ni siquiera aparecía. Entón, ante esa calquera dúbida de calquer, en este caso práctica, que tal, eu de verdade que a denuncia ou poder manifestar está aí, de verdade, e que creo firmemente, en este caso, na constitución desa mesa para esa elaboración dese proceso selectivo e do que aí tivo lugar. Pero, de verdade, que están abertas as portas, en este caso, de calquera outra entidade do xulgado para poder poñer en riba da mesa calquera reclamación que consideren oportuna. Con respecto a instalacións deportivas, o rogo ese de convocar ao Consello, traslado en este caso ao Concelleiro de Deportes que o faga e que se dé traslado de todas ese reparto, desas asignacións e que xa está feita para que teñan coñecemento. Con respecto ao tema dos coros, non, a día de hoxe non está. Quedou esa licitación deserta, queríamos ir a un negociado sin publicidade e non se materializou a día de hoxe. Esperemos que para o principio de curso que poida estar en curso. Con respecto a temas do POS, hoxe creo recordar, igual estou equivocada, que era o último día para presentar ofertas para a licitación do local social da Gándara. Se non é hoxe, a salir pregunto, pero estará a hora de salir, quero decir, de adjudicarse, porque está eso, creo que se non é hoxe, será mañá, pero en estes días. E creo que nada máis. Agora mesmo hai pedidas... Se levanta a sesión, sí. Palabras de dúas persoas, en este caso, para intervir no pleno e que lles damos, se lle poden achegar pois un micrófono a María del Mar Mustafa Fonticova. Hola, bos días a todos e a todas. Señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros e concelleiras, gustaríame primeiro de nada dar as gracias por escoitarnos de novo, porque entendemos que o servicio de axuda no fogar non está sendo valorado como se debería. Sabemos que somos números tanto as auxiliares como os usuarios, onde as empresas só teñen en conta cubrir servicios, dando igual as condicións en que se fan. Polos domicilios dos usuarios pasan moitas auxiliares, onde na maioría das veces non coñecen os nosos nombres. Hai un acordo o 21 de outubro de 2021 que foi rexistrado na anterior licitación, onde no punto número 5 establécese un plus trimestral vinculado á saúde, onde se premia un pago de 100 euros por non enfermar ou para ir a traballar enfermas, cousa que nos parece completamente injusto, xa que unha non enferma cando quere, e menos no noso traballo. Tendo en conta que na maioría das veces as auxiliares superamos os 45 anos e onde priman os riscos de lesións muscoesqueléticas, deberíamos de ser consideradas persoal sensible e dobremente protegidas polas empresas. Para que o servicio de axuda no fogar sexa de calidade, deberíase de avaliar correctamente as condicións de como se prestan os servicios tanto para os usuarios como para as traballadoras. Xa que non temos un lugar fixo de traballo.
As empresas utilizan a bolsa de horas para descontar o que non corresponde ou para non pagar horas extra, porque dá igual as horas que teñas en contrato, sempre van a ser horas complementarias. A empresa que ten a concesión do servicio neste momento, Eulen, está obrigando ás traballadoras a cubrir servicios coa amenaza de «me debes horas, como piensas devolvérmelas?», a estilo mafia siciliana. Esas compañeiras pasan a superar as 9 horas diarias como marca a lei, ou sexa, pasan a ter cadrantes ilegais. Porque, aínda que a empresa non lle gusta a expresión ilegal, ilegal é todo o que non cumpre a lei e os cuadrantes de máis de 9 horas son ilegales. Con respecto aos tempos de desplazamento, a valoración do Cibersat, que é a ferramenta que utiliza a empresa, son escasos. Non se valora a situación da vía según o día e a hora, provocando que as traballadoras vayan máis pendentes do reloxo do coche que da estrada, co risco e a ansiedade que conleva esa situación para chegar en tempo aos servicios. Nalgúns casos acudimos a domicilio sen protocolos, sen EPIs axeitados, nin formación, nin apoio psicolóxico para afrontar esas situacións, como se fósemos superhéroes, que poden ir arranxando todo como se limpar un pouco fose suficiente, dando a impresión de que as nosas condicións de traballo non importan. Sentímonos abandonadas a maior parte do tempo e ninguén sabe nas condicións e como traballamos. Señora alcaldesa, volvo a repetirlle as preguntas que fixen no anterior pleno. A vostede lle parece que tal como se está levando este servicio, tanto para as traballadoras como para os usuarios, é o máis aceitado? A empresa Eulen rematou o contrato o 31 de maio, cando vai a salir a licitación. Señora alcaldesa, señores conselleiros e conselleiras, nós só somos traballadoras realizando o noso traballo, de que o servicio de axuda no fogar de Narón funcione e non caia na precariedade e teña un futuro para os de hoxe e os de mañá depende de vostedes. Hoxe se aprobou unha moción por unanimidade. Nós como traballadoras pedimos o cumprimento e seguimento por parte deste Concello e que non se quede só nunha aprobación sen máis. E agora quería añadir que o que escoitamos hoxe as compañeiras tanto pola vosa parte, pola parte da alcaldesa como pola parte de María, non se corresponde á realidade. Temos unha reunión o próximo miércoles, o día 2, e, bueno, trataremos estes temas, pero non se corresponde á realidade. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra Francisco Javier Calvo. Buenos días. ¿Quieres o micrófono? ¿Quieres o micrófono?